son Pepe Formoso, vos xa me coñecedes, pero un pouco para a retransmisión en directo das redes sociais. Estamos retransmitindo este evento, este primeiro foro, este foro pioneiro e espero que continuista da Costa da Morte. Somos responsable de Vela Fisterra, sabedes que é un negocio familiar e que, bueno, son profesional da comunicación dende xa fai 30 anos. E antes de nada quería darvos a benvida a este establecemento que, mira, é curioso tamén que algún de vos non coñecíades precisamente por ter os vosos traballos espallados polo mundo, e algún de vos ainda non coñecíades este establecemento. Este Vela Fisterra é o primeiro hotel literario de Galicia ecosostible e tamén pet friendly, que ten 16 habitacións dedicadas ás grandes obras da literatura universal do mar, e onde enfatizamos sobre todo no tema medioambiental e intentar deixar unha pegada o menos impactante posible no medio ambiente e na natureza. Por eso temos geotermia, recollida de pluviais, produtos todos de proximidade, kilómetro cero e todo isto. Pero bueno, isto era un pouco para situarnos no establecemento en Vela Fisterra, pero o que nos chama hoxe aquí, bueno, por certo, que Vela Fisterra, se estamos aquí é fundamentalmente porque Vela Fisterra creo que xa é un punto de inflexión, incluso un punto de referencia para as actividades culturais da Costa da Morte. Temos unha xenda cultural que vemos desenvolvendo ao longo de todo o ano e que este Covid nos obligou a xuntar un pouco todos estes actos. De feito, este verres pasado tuvemos ese túnel de viños cos mellores escumosos do mundo. Había champán franceses, italianos, alemáns, galegos, catalán, había de todo, non? Algún de vos tamén tuveches a oportunidade de comprobalos e de degustarlos. E, bueno, sí que é certo de que isto non deixa de ser unha actividade máis, pero non unha actividade calquera, sobre todo polo rango e polo elenco dos convidados que estades aquí, que sodes, bueno, a Costa da Morte é afortunada porque dispón de xente como a vos, que sabemos que vendedes a Costa da Morte por os sitios por onde ides e que vos preocupades por ela. E prova precisamente desa preocupación é que hoxe estamos dedicándolle esta xornada do foro precisamente para que, dende os vosos diferentes puntos de vista, podades contarnos como vedes a Costa da Morte e como vedes un futuro da Costa da Morte. En principio, como vai ser a estrutura deste foro, van ser intervencións curtas, en principio 5 minutos de exposición con ideas claras, e eu creo que o enriquecedor deste evento é precisamente o intercambio de experiencias, o intercambio de pareceres e de puntos de vista desde sectores tan diversos como a moda, a inteligencia artificial, a sanidade, a arte, o mundo do Camiño de Santiago, da historia. Bueno, creo que sí que é verdade que somos todos os que estamos, pero realmente poderíamos ser moitos máis. A frase esa que somos todos os que estamos, pero non estamos todos os que son. E a idea esta nace cunha vocación que se a sociedade quere, porque ten que querer a sociedade, darlle unha continuidade no tempo a isto. Por iso estamos grabando todo isto con un equipo tamén moi grande de técnicos. Teño que agradecer o traballo de Xosé Teiga, diseñador gráfico, que lidera o equipo de comunicación, que o temos detrás das cámaras, como ten que ser, e tamén a María González e a Marcos Mouro e a Sara González, todos veciños da Costa da Morte e todos implicados co noso territorio tamén, moitos deles vencellados aínda ao mundo do periodismo, aínda están facendo as súas carreiras, os seus másters, os seus grados, os traballos posgrado. E, bueno, de todo isto vai salir un traballo que presentaremos compacto para facerlo chegar ás autoridades competentes, tanto a xentes sociais, como a xentes políticos, como a administracións locais, como a administracións autonómicas, provinciais, e, por que non, tamén as grandes empresas que dispoñen de fundacións, que en moitos casos teñen responsabilidade social corporativa e moitas veces andan en busca de iniciativas que penso que son interesantes. Esta podría ser unha delas. Eu non me excedo máis, moitas grazas pola vosa presencia. Como ao longo de todo este tempo estivemos presentando xa os vosos currículos nas redes sociais, e iso podedes velo nas redes sociais de Vela Fisterra, non nos vamos a falar moito nos vosos currículos, só vamos a presentar os nomes. Por qué? Porque se tuveramos que falar de cada un dos vosos currículos, chegarían as 2 da tarde, que é cando queremos sacar as conclusións, e ainda non acabaríamos de falar dos vosos excelentes referencias profesionais e culturais e profesionais. Por tanto, comenzamos xa o tempo de intervención. Comenzamos con David Castiñeira, brevemente natural de Lires,
e agora mesmo traballando dende aquí, pero co posto de traballo en Boston, en Estados Unidos, liderando un equipo de 150 persoas sobre inteligencia artificial. David Castiñeira, moi bo. Bueno, moitas gracias, Pepe, primeiro por organizar este evento e segundo por alosarnos aquí nesta que é toda a casa que é de la Fisterra. A ver, teño 5 minutiños para explicar un poquinho algunha idea. E o que quería facer é aportar un pouco a miña experiencia no sector, sobre todo, que é analítica de datos e inteligencia artificial, para plantexar quizá algunha oportunidade aquí na Costa da Morte. Entón, como vamos estruturar estos minutiños, vamos empezar explicando un pouco a idea e despois algunha clave que poda axudar a materializar a idea, vale? A idea, basicamente, ou a oportunidade, consiste en traer todo este tema de transformación digital, inteligencia artificial, ou que chaman Industria 4.0, o que é a nosa bisbarra, Costa da Morte. Por qué? Para empezar, porque aquí o que nos caracteriza sobre todo é un sector moi forte a nivel de agricultura, pesca, gandería, servicios tamén, pero estes son sectores tradicionalmente primarios no que oportunidades tecnolóxicas iba máis pola parte de mecanización, quizás, pero hoxe en día hai unha oportunidade nova que é aplicar analítica de datos, ¿no? Además de eso, nesta zona, eu creo que hai moitísimo talento que está sen aproveitar, e aparte é unha zona, pues, como todos sabemos, maravillosa para o que é a aplicación de nova industria, de nova tecnoloxía. A ver. Cando falamos de características da Costa da Morte, como mencionei, está agricultura, gandería, tema biomasa, pesca, turismo tamén, vale? Servicios e industria. Podría dar moitos exemplos de posibles aplicacións. Unha delas, en agricultura, podería tratar que é predicción de demanda e optimización de cadenas de suministro a partir de datos, ou predicción de aspectos máis mundanos, si queres, tipo pestes ou outro tipo de efectos a nivel de producción que se podrían anticipar, ou incluso identificar potenciais de cultivo de novas especies en función da composición da terra, en función de outras características, ¿no? O sea, datos hai suficientes, habría que recabalos, pero sí se podrían facer cosas moi interesantes aí. A nivel de gandería, predicción de, por exemplo, de peso dos animais, moito antes de que se leve o matadeiro, por exemplo, ¿no? Ou incluso predicción de demanda tamén de produtos gandeiros. En pesca e agricultura poderíanse predicir mareas rosas, predicir onde poden estar os bancos de pesca. Todo isto se pode facer hoxe en día se hai un recabado de datos, un procesamento de datos, aplicando tecnoloxías que hoxe en día non levan tantos recursos a nivel de infraestructura, vale? Non é tecnoloxía que requira construir unha planta con volumen de maquinaria. Falamos de, basicamente, instalar ordenadores, instalar algoritmos, educar un pouco a xente neste tema, co talento que hai aquí seguro que se podría conseguir. A nivel de turismo, creo que nos caracteriza moito un turismo máis de experiencias, ¿no? Que curiosamente é algo que se adapta moi ben ao tema de analítica de datos. É dicir, se te recabas datos do que lle gusta a xente, que tipo de actividades, un paseo no Monte do Pindo ou ir a facer unha sardiñada aquí e lá, todos son datos que se podrían utilizar a nivel de inteligencia artificial para propoñer de forma proactiva experiencias que sabemos que terían moito éxito cos que nos visitan. E depois hai outras ideas máis relacionadas con robotización, drones, e incluso quizá sectores que non están moi desenvoltos aquí, desalinización de auga, por exemplo, ¿no? Aplicación de datos para optimizar ese proceso, etc. Entonces, o que quero dicir é que hai moitísimas oportunidades a la hora de aplicar analítica de datos e inteligencia artificial, que aquí realmente neste sector, se nos enfocamos sobre todo no que son os puntos fortes da nosa actividade, se poderían facer. Ben, ahora, segundo punto, como se poderían materializar estas oportunidades? Para empezar, creo que faría falta unha actitude máis emprendedora, máis optimista, ¿no? Creo que é importante ter esas ganas de decir, bueno, vamos a facer algo novo entre todos. Tamén axudaría a reter o talento, ¿no? Que busca un pouco buscando buscando esas cosas no outro lado. Fai falta unha visión máis resolutiva do que é o tradicional aquí, ¿no? Tes un problema e hai que resolvelo, é un plazo de tempo,
e incluso aplicar conceptos de enxeñería. Se é un problema complexo, pois divídese en partes e va resolvendo cada parte hasta que resolvas o conxunto. Despois a unión da visión de todos nós, dos diferentes concellos da Bisbarra, eu creo que con isto seríamos capaces de construir algo moi interesante e propoñer ideas moi boas. Al final, bueno, poder e querer, ¿no? Hasta aí vai a miña exposición. Vale. Moi ben, gracias David. Tempo agora para Paco Blanco, reumatólogo e liderando tamén uns equipos de investigación moi importantes dentro da rama sanitaria, veciño de C, e tamén moi acostumbrado nestes casos a grandes foros con multitude de persoas. Estamos nun foro aquí máis pequeno, pero obviamente igual de interesante. Paco. Moi ben, pois moitas gracias, Pepe, por dar a oportunidade de estar aquí e liarnos en este novo proxecto. A ver, eu intentarei dar unha visión personal, neste caso, sobre todo basado na miña experiencia e tamén basado en ideas que levo tempo con elas na cabeza para intentar tamén poñer en marcha aquí na Costa da Morte, centrado sobre todo máis en C, pero que eu creo que eso lógicamente se pode extrapolar a outras zonas, a calquer sitio da Costa da Morte. Eu utilizaría para falar das miñas propostas unha serie de palabras clave, así porque justamente sempre ter na cabeza os conceptos e a partir de aí empezar a traballar con eles. Entón, un deles é basarse na tradición e na experiencia, é dicir, no que realmente aquí hai tradición e temos experiencia en esa área. A utilizar conhecimento, cultura, ciencia e salud, que é un pouco o marco no que eu me bobo, no que teño experiencia, no que realmente o mellor podo aportar algo. Desde logo, no ámbito de tradición e experiencia, mezclando incluso o conocimiento, eu creo que tamén a cultura, eu creo que centrándose en C, e tamén, insisto, nos libros teñan máis ideas e mellores aportacións no ámbito dos museos, as que poda dar eu, pero eu creo que os museos tamén hai que intentar darles maior visibilidade e rentabilizarlos. Moi ben, gracias Paco Blanco, reumatólogo sanitario. Tempo agora para Antón Castro, catedrático de Historia do Arte e agora mesmo é mestre na Escola de Belas Artes de Pontevedra, aparte de ter sido director do Instituto Cervantes de Milán e director de Patrimonio con César Antonio Molina e o último comisario da última exposición que Picasso se fixo na Coruña, por poñer un exemplo así, unha pincelada nada máis. Antón Castro. Bueno, moitas gracias polo foro. Intuyo que son o máis vello de aquí e a Costa da Morte, eu que sou fillo de mariñeiros, que nacín a 3 metros do mar cando as mareas vivas xocaban co muro da miña casa, vin o primeiro náufrago, primeiro cadáver de un naufraxio cando tiña 12 anos. Teño unha visión neorromántica pero moi pragmática do que é a Costa da Morte e as súas alternativas, e falaría do que considero un naufraxio intangible ca metonímia de Muxía como singularidade da Costa da Morte. Aprendín que a Costa da Morte era unha teoría do naufraxio e a través de ela na nené e na adolescencia aprendín tamén que a Costa da Morte era unha historia mítica, máxica, unha historia etnográfica e antropolóxica, artística tamén. Aprendín que a Costa da Morte era a desmitificación do celtismo galego, aquilo que nos contaba Biceto con unha literatura desmitificante, e aprendín tamén os procesos de cristianización que se deron na Costa da Morte, pero aprendín que meu pai salía todos os días ás 2 da mañán para o mar e que regresaba a veces ás 12 da noite. É dicir, que había unha costa que se estaba construindo con un traballo durísimo de lunes a lunes, sin descanso, nunha década, a finales dos 50, cando eu tiña 4, 5 anos, do que son consciente cando o meu povo, todos os povos da Costa da Morte,
tiñan embarcacións de gamela, e ao longo dos 50, dos 60, dos 70 e dos 80 se foi construindo unha economía donde o PIB, o Producto Interior Bruto, chegou a ser o 100% destas economías. Creo que o meu pobo é unha metonimia singular do que podía suceder na Galicia mariñeira, e en esa Muxía, que pode ser Fisterre, Corme, Malpica, Camariñas, etc., que viveu do mar ata fai moi pouco, que siguen vivindo do mar, que partindo desa infraestructura que nos dice que a economía move a historia, hai de pronto unha transformación co paso dos anos. Xa non é unha transformación económica. A Costa da Morte é un modelo clásico de como a historia se foi construindo desde abaixo en base á economía pesqueira, pero tamén como foi naufragando e comezouse a explicar unha economía intangible. Ese proceso de transformación social donde a terceira xeneración dos mariñeiros, repito, que era prácticamente o 100% do PIB destos povos, a transformación social que non económica non permite que a terceira xeneración vaya xa ao mar, que acepte uns salarios miserentos, que se adique toda a súa vida con unha esperanza de vida que en Muxía durante moitos anos, en plena segunda mitad do século XX, era máis baixa que a da India, que non chegaba nin a 62 anos na población masculina. Esa transformación social, pouco a pouco, ao chegar ao século XXI, fixo que o PIB dos últimos 20 anos pesqueiro se fora reducindo con unha nova alternativa, que é a hostelería e o turismo. Hoxe, en 2020, de 100 embarcacións que había no meu pobo, digo que é un modelo de outros tantos povos, non hai máis que 6 ou 7. O PIB xa non é o 100%, o 90%, o 95%, é menos do 30%. Que pasou? Hubo non unha transformación económica, senón social, que fixo que o destino da Galicia, da Costa da Morte mariñeira, asistise a un naufraxio intangible, que foi esa idea de transformación. Alternativas. Considero que ese PIB, a pérdida do 70% transformada nun modelo turístico, ten que optar polos intangibles. Hai un modelo, eu participei con Pepe na creación, na posta en marcha de Vela Muxía, que pensamos que a singularidade ten que estar no diferente, en vender a diferencia. O turismo da Costa da Morte como alternativa a unha economía pesqueira que xa non é a historia real do naufraxio intangible, ten que pasar por vender a excelencia. E temos a excelencia e recuperar de novo o mundo da cultura, esa etnografía, esa antropoloxía, a historia, a arte. Falabas dos museos. Creo que eso é un dos futuros que estaba plantexado xa no goberno bipartito, que permitirá que podamos ser unha alternativa a unha economía a do mar, que xa non é posible. Perfecto. Antón Castro, graciñas. Tempo agora para Jorge Mira, catedrático de Física da Universidade de Santiago de Compostela. Moi boas, benvido. Bo día, para min é unha ocasión de coñecer a xente que non coñecía, moi interesante, algúns os coñecía, e dende logo un placer estar con eles. Agradezo a intervención a Antón, porque entra en algo que era o meu primeiro punto. É que a Costa da Morte, dentro de nada, ten que darse conta da súa singularidade. Que é unha singularidade xeográfica, obvia, somos
pois, o punto, casi o punto máis extremo de Eurasia, desa cousa que é Asia e Europa, non? E iso pois dá unha certa beleza que eu creo que é diferente das outras partes de Galicia, ainda que eu penso que aí igual estou un pouco manchado pola susceptibilidade, e tamén lle dá unha circunstancia meteorolóxica. A circunstancia xeográfica ten pois, un innegable imán xa dende hai moitísimo tempo, pero cando falo de moito tempo falo de miles de anos, non? Xente que viña aquí buscando a fin do mundo, non? Buscaba a fin do sol. Nun traballo que fixen pois, fai uns anos, encontrei os puntos de último solpor da Europa continental, un traballo que creo que se está a poñer en valor e que indica que aquí, por exemplo, temos durante 2 meses ao ano o último solpor da Europa continental. Unha idea que pode dar lugar para pois, tantas estrategias que, bueno, en certo modo, pois, irían sumando a outras que se teñen establecido na Costa da Morte. Como ben dicía Antón, aquí houve unha mutación, non? da economía da Costa da Morte, dende ese modelo rural aillado completamente a ser casi pois, un modelo de explotación turística que debería canalizarse. Eu penso que xa se está facendo bastante ben, pero debería facerse para que o turismo que viñase fose de calidade e non de alpargata, non? Iso por unha banda. Claro, isto implica, evidentemente, decatarnos de que un dos nosos tesoros é o noso patrimonio natural, os museos que temos e todas as oportunidades que hai nesta terra que vivimos, non? Hai zonas, como por exemplo esta na que estamos, que é Fisterra, onde lle cae do ceo directamente. O sea, Fisterra ten un nome tan grande que supera a de cidades máis grandes que hai nesta comunidade autónoma. A xente, pois, digamos, non fai moito esforzo por mellorar, non? Por poñemos un exemplo, estive gravando un programa de televisión este xoves, fomos a xantar a Muxía, Muxía é un sitio aparentemente bo, pois había algún dos empleados que estaba traballando sin mascarilla, vale? Coa ventana para fora. Isto daba moi mal efecto, non? Entón, hai que haber unha concienciación de que temos que facelo mellor, ten que haber unha parte de autoformación. Esa é a primeira parte xeográfica. Hai unha parte meteorolóxica. A parte meteorolóxica ten dúas vertentes. A primeira é, por exemplo, estamos aquí ahora mesmo, son as 11, dentro de 3 horas a temperatura non vai chegar nin a 20 graus. Eu fixen fai pouco unha análise estatística, xa publicada na Voz, das temperaturas máximas que hai nesta franxa do mundo, e mentres que toda España está ardendo e asándose con 40 graus, aquí só se superan os 25 graus de máxima entre 2 e 10 veces ao ano. Na franxa que vai de, polo menos, de Camariñas a Malpica, datos oficiais de Meteo Galicia. Isto é un valor tamén que non se toca, pero sí que se nota. Isto di en España diz que a temperatura chega a eses niveis, a xente alucina. De feito, nas noticias vemos constantemente pois, noticias que se España está a 40 grados no 80% do territorio, por que non se fai unha presión un pouco maior para que tamén se comente que hai certos recunchos en España onde isto ocorre? E a meteoroloxía, a parte da cuestión turística, ten outro apartado, que é o réxime de ventos que temos. Así como os árabes están en riba dunha enorme bolsa de petróleo, que lles permite ter unha gran fonte de enerxía, e isto fixo que eses países cambiasen totalmente o seu modelo, aquí tamén estamos sentados na nosa propia bolsa de petróleo, que é o réxime de vento. Se vos fixades, case para onde miredes, teredes un xerador eólico. Eu, frente da miña casa, teño o que hasta fai un ano era o aeroxerador máis grande de España. Tiño o buje o eixe, a 113 metros de altura. Está colocado, por certo, nunha leira de miña nai. Ese xerador eólico, bueno, hai varios, un solo, pode ter unha potencia de 4 megavatios. Escocia, este ano, vai chegar ao 100% de xeración eléctrica renovable. Galicia vai chegar ao 100% de xeración renovable máis ou menos dentro de 2-3 anos, se todo vai así. A enerxía é algo que move o mundo, é un recurso fundamental. Que pasa? Aquí estamos atigados de xeración de enerxía eólica, o xerador este que vos dicía que vexo desde a miña casa daría servicio a Baio, Vimianzo, Cabana e Ponteceso, e creo que non me quedo corto. Entonces, por que non eses recursos que están sendo xerados co noso vento, coa nosa terra, non repercuten de outra maneira? Aquí houve pois, un intento de canon eólico, que bueno, pois, foi un pouco a dique,
E iso teria sido unha boa oportunidade de drenar recursos para esta terra de aquí. Porque digamos que é o noso petróleo, o vento é o noso petróleo. Terceiro punto, para que esta terra tamén poida mellorar un pouco, ten que haber certas melloras estruturais. Unha delas, xa decía él, que é a mellora digital. Na miña casa non hai fibra óptica. Baio está tendo algúns problemas incluso para ter fibra óptica en sitios do centro de Baio. Isto non é admisible no ano 2020, pero que por outra banda hai certas eiras, como por exemplo o sistema de augas. Unha persoa que ao mellor deberías invitar, Pepe, para o ano que ven, se isto se fai, é unha amiga miña que é do meu concello, que é Margarita Amado González. Marga é a persoa responsable de servir auga a 4 millóns de madrileños. É xefa da área de tratamento do Canal de Isabel II, que é a maior empresa pública de auga de España. Ten unha responsabilidade moi grande, xestiona instalacións potentes, a súa é unha delas é a planta máis grande de Europa de auga, e ela dime que a Costa da Morte ten un déficit total no que é a regulamentación de augas, un caos absoluto, unha salubridade dubidosa en moitos puntos, e que falta un ordenamento dese servicio básico, que é o tratamento, en primeiro lugar, e pois, como non, a depuración. Pola miña parte, de momento. Moi ben, bueno, chegados a este punto, me están dicindo os que nos están seguindo polo foro que non se nos escuita moi ben, e eu creo que moita da culpa teñen a mascarillas estas que temos diante, que obviamente non nos permiten expresarnos como obviamente queremos, e que non se nos escuite perfectamente. Se acercamos esa cámara, obviamente perdemos o que é o grupo completo. Bueno, continuamos. Digo neste momento porque me acaban de decir, non é porque Ángel Carracedo teña un tono de voz tamén así moi suave, moi baixo, que ao mellor non nos vai a permitir escoitar, pero bueno, en calquera caso, a parte da retransmisión, podo decirvos e tranquilizarvos a todos os que nos estades escoitando, eu berrando un pouco máis, que todo este material vai estar disponible en diferentes medios, nas nosas redes sociais, nun futuro non moi lonxano. Ángel Carracedo, bueno, Ángel Carracedo tamén é outra destas persoas que tuveramos que falar de todo o seu currículum, estaríamos longo entendido. Agora mesmo está moi involucrado nos estudios co COVID e está xenetista recoñecido internacionalmente, pero eu creo que polo que máis recoñecido é pola capacidade que ten de transmitir a súa información ás bases, á xente, aos colexios, e por iso se lle quere tanto. Ángel Carracedo, moi boas, Ramiro. Bueno, boas. A ver se son capaz de falar alto, porque eu son de Santa Comba, e a min dime ali que son o único de Santa Comba que non berra. Teño un problema, porque non teño máis tono de voz que este. Bueno, primeiro, como honra para min estar aquí con todos vos, gracias, Pedro, pola invitación. A verdade é que eu, sendo de Santa Comba, non estou moi seguro que podo decir que son da Costa da Morte. É máis, se digo que son da Costa da Morte en Santa Comba, igual me quitan o título de fillo predilecto e paso a ser fillo ilexítimo de Santa Comba. Pero contando que os de Santa Comba conquistamos Lase, logo Louro, para buscar unha saída natural, que nacín a 17 km da casa de Jorge, e que son un namorado da Costa da Morte, pois a verdade é que, bueno, vamos a considerar que estou ben aquí, ainda sin ser. Mira, eu son moitas cousas das que se comentou, particularmente iba a comentar unha cousa que xa comentou Jorge moi ben. Dame pena os que están ali, porque penso que xa non lle vai quedar moito que decir despois desto. Pero mira, eu estuve pensando que cal é o modelo. A min, polo meu traballo, tócame viaxar por moitas partes do mundo. Entón, estaba mirando cal é o meu modelo dun sitio que me gustaría pensar para a Costa da Morte. E pensei que a min o que me parecía que pode ser un modelo para mirar é a costa do suroeste da Australia, da provincia de Victoria, onde que de Melbourne a toda esa gran carretera, que ten un valor engadido impresionante, que é das zonas onde a xente quere ir vivir, e que paisaxísticamente é famosísima no mundo inteiro, pero moito máis, vamos, aquí a Costa da Morte gaña por goleada, porque é moitísimo máis fermosa. Temos un lugar que é o máis formoso seguramente do mundo que eu coñezo, en costa. Creo que hai unha
Fai 50 anos era como aquí, era unha economía primaria, pesqueira e agrícola, mixta, e agora é unha zona tremendamente desenvolvida. Creo que temos unha oportunidade que está vendo un cambio radical no mundo, donde a xente cada vez ten que ir menos localizado un posto de traballo, o teletraballo é unha evidencia, a xente quere ir vivir donde lle apeteza vivir. E aquí é un lugar, para min por lo menos, e supoño que para moitísima xente do mundo, que pode dar moitísimo valor engadido, super apetecible para vivir. Que temos... creo que non podemos basar todo nin no sector primario, moito menos se non é sostible, tampouco únicamente no turismo, que é estacional, senón que xente que teña moito valor que veña a vivir aquí, porque lle guste vivir aquí, porque quera vivir. E que precisamos para que poda ser unha costa tan atractiva para xente como é aquelo? Primeiro, boas comunicacións, comunicacións non únicamente físicas, senón tamén, falouse tamén, internet, fai falta evidentemente unhas boas comunicacións, fibra óptica e 5G, ten que estar en todos os lugares accesibles. Fai falta, tamén se comentou moitísimo, bueno, non se comentou, moitísimo máis cuidado medioambiental. O Bela Fisterra é un exemplo de cuidado medioambiental, pero tiña que ser extensible. Corredoira pola que vais, corredoira que lixo tirado ou tiro no día seguinte. A educación medioambiental aquí prácticamente non é existente, ali é tremenda. Tamén relacionado co sector da pesca. Ali está todo sectorizado, hai tantas zonas vedadas integrais como zonas de pesca. A pesca é moito máis sostible. Aquí, no que é casi Costa da Morte, é un exemplo de pesca sostible que a reserva de Lira. Tiña que ser moitísimo máis extendido, porque o valor de atractivo, primeiro porque a fai máis sostible, segundo porque o valor engadido é tremendo. Ten que haber, evidentemente, para que a xente quera vivir aquí, unha boa infraestructura sanitaria. Temos hospital, seguramente tiña que ser millorada a infraestructura sanitaria, pero iso é moi importante. O valor cultural. Un dos atractivos xa se comentou tamén. Daqui importante a nosa cultura. Non podemos, temos que potenciar todo o tema cultural. Potencialo moitísimo, porque é un dos nosos grandísimos valores engadidos. Bueno, podía falar de máis cousas, pero xa falaremos no debate. Tamén creo que todo se traduce para conseguir ese cambio que debe estar aquí en 3 palabras: educación, educación e educación. É como vexo a cousa, é o futuro que me gustaría a min para aquí. Unha cousa integrada no que temos, na cultura e o ambiente, preservado, que a xente quera vivir aquí, e penso que se pode conseguir, pero millorando as cousas que vos contei. E por a minha parte xa contei. Ángel Carracedo, que bueno, el ruborízase cando se di isto e cando lle comentan os periodistas, a miña obriga a decirle, e decirlo tamén, que ainda fai pouco lemos un artigo onde lle volvían a recordar de que o seu nome estaba entre os que poderían optar a un premio Nobel. Imagínense vostedes, non? Que tuéramos un premio Nobel aquí da Costa da Morte, porque el di que ten que dicir isto na defensa do seu territorio que é de Sancha Comba, pero a zona máis bonita do mundo non quixeche dicir cal era. Non, está claro que é, non é Santa Comba, Santa Comba ten boa xente. Pero é certo tamén que xogábamos a Liga da Costa. Ben, continuamos. Tempo agora para Ricardo García Mira. Ricardo García Mira é catedrático de Psicología Social, ex-político, e é curioso, non? Cando falamos desto, no seu currículum puxemos, dicen, non é tan importante do que foi un político, hombre. Non sei se o seu paso pola política non lle deixou bons sabores ou por contra lle deixou sin sabores, pero sí que é certo que tamén ten doutor honoris causa, como tamén Ángel Carracedo, e que creo que se sinte como peixe na auga, non só aquí na Costa da Morte e en Bela Fisterra, sino na docencia e sobre todo na Universidade da Coruña. Ricardo García Mira, moitas gracias e benvido. Bueno, moitas gracias, Pepe, por organizar este acto e por contar comigo, ¿no? Que me considero un máis dos que tivemos oportunidades supemos aproveitadas para desenvolver unha carreira profesional de aquí e fora de aquí.
de chegar, bueno, a ter ocasión tamén de ter estudiantes en moitos puntos diferentes do mundo, que nos permite tamén facer unha comparación e un análise do que ten sido o proceso de democratización, ¿no? en Galicia, en España en xeral, pero na Costa da Morte en particular, ¿no? Un proceso de democratización que ao longo destes 40 anos permitiu salir, ¿no? dunha economía rural que xa se mencionou aquí, entrar nun proceso de modernización que todavía me queda moito camiño por andar. É dicir, en Galicia, que teño analizado desde a miña perspectiva profesional, psicosocial, que está ocurrindo para que o proceso sexa máis lento que en outras comunidades. Eu recurro á teoría da indefensión aprendida, que foi unha teoría promulgada por un psicólogo norteamericano chamado Seligman, e a indefensión aprendida, de acordo coas investigacións psicolóxicas, non son máis que a revelación de que cando unha persona se lle castiga de maneira continua, ou se lle impide acceder aos recursos de maneira continua, sin importar o que faga, desenvolve algo que se chama indefensión aprendida, polo que a persoa deixa de responder e de intentar xerar un cambio, ¿no? Para evolucionar hacia o que de xeito natural debería de evolucionar. A indefensión aprendida é, por tanto, un tecnicismo que se refire á condición dun ser humano que aprendeu a comportarse pasivamente coa sensación subjetiva de non ter capacidade para facer nada. E non responde a pesar de que existen oportunidades reais de cambiar a situación, ¿no? Como sucede na Costa da Morte, sucedeu de maneira máis dramática, pero hoxe se nos presentan oportunidades que poden facer cambiar esta situación. Eu, como profesor universitario, nunca tuve tantos estudiantes da Costa da Morte e de moitos outros lugares e aldeas da comunidade galega e pude constatar directamente este feito. Por outra banda, bueno, xa se dixeron aquí algunhas cuestións que teñen que ver coa digitalización da economía, ¿no? Somos unha región que estamos entre as máis atrasadas de Europa en procesos de actualización, da digitalización da economía, da digitalización dos empregos, do acceso ás capacidades necesarias para desenvolver un traballo que hoxe, como acaba de decir Ansel, pues, se pode facer desde calquera lugar, tendo a tecnoloxía, e como tamén esta pandemia nos acaba de evidenciar que as universidades poden funcionar, digo as universidades porque os lugares onde eu estou, nos permite evidenciar que, bueno, que podemos rematar o curso, ¿no? Sin que lle custen un euro as universidades. Isto que lle vai salir gratis as universidades, que podemos online continuar en contacto cos alumnos, avaliándoos, terminando as clases, ¿no? deste cuatrimestre. Pois foi tamén unha novidade, ¿no? Que permite agora tamén evolucionar de outro xeito cada titulacións. Espero que non eliminando as relacións presenciais que tan importantes son na formación de referentes na comunicación humana e bueno, no avance do coñecemento da ciencia. Por tanto, eu, claro, hai máis de 16, 17 anos puxen en marcha un programa aquí na Costa da Morte que se chamaba Aulas na Costa da Morte. Non sei se te lembras, Pepe. E aquilo pretendía democratizar a universidade, facendo chegar todos os lugares onde actúa a universidade, facendo chegar as súas actividades, ¿no? Tratando de invitar a xente local, pero tamén traer a xente experta da universidade ao lugar para que o debate que se pretendía suscitar sirva de acicate para novas ideas, novos proxectos e, en definitiva, a poboación, a ciudadanía, sinta a universidade como algo de seu, ¿no? Que verdadeiramente é, porque a financia os seus impostos, pero non está obtendo o retorno que corresponde de acordo a esa financiación. Por tanto, eso, que en principio foi unha cousa, bueno, foi unha iniciativa privada que tivemos dentro do noso grupo de investigación, pretendía esa democratización e ese achegamento da universidade a outros lugares, onde outros líderes culturais, políticos e sociais tiñan oportunidade de debatir con profesores e con investigadores, pues, temas moi diversos. Aquelo tuvo moita acollida, estivo na base de despois
En algunos lugares se puso en marcha otros programas, como a Universidade de Senior, que é un programa da Universidade da Coruña, que se está desenvolvendo en Vallo, en outros lugares tamén de Galicia, dependendo de outras universidades. Por tanto, esta dimensión educativa, esta dimensión de reforzamento de capacidades, de construcción de novas capacidades, de aceleración do coñecemento, é preciso se transmitir a xente nova para que cando saia da escola, cando saia da universidade, este máis preparada para traballar ou para interaccionar nun mundo que vai moi deprisa. Vai tan deprisa como a tecnoloxía, non? Nos damos conta que cando compramos un ordenador, en 2 anos casi queda obsoleto, porque casi hai que acoplar de tecnoloxía, en definitiva hai que cambiarlo, porque senón perdes a conectividade, perdes as posibilidades que permiten as novas tecnoloxías. Entón, nese sentido, concluindo, para non alongarme máis, para mí a construcción de capacidades, a democratización das institucións académicas e universitarias, achegando máis á ciudadanía, a continuación de programas, e, bueno, como tamén foi presentado como máis político, pois tamén, claro, isto implica que fai falta unha inversión de choque, porque non se pode avanzar tan lentamente, cando o mundo vai máis acelerado. Entón, isto precisa unha inversión de choque, de presuposto, en materia de educación, en materia de digitalización, en materia de democratización, ¿no? Axudando que esta xente que sale desa indefensión aprendida, que é consecuencia de todo un proceso histórico, ¿no? Tamén de opresión, bueno, teríamos que remontarnos, ¿no?, moito máis atrás, pero bueno, é o momento de analizar a historia que chega a este sentimento de indefensión que non se dá en outras comunidades, en outras regións, pero que é preciso identificarlo, ¿no?, para saber como salir dela. Con inversións, con políticos que verdadeiramente se sean atrevidos, ¿no?, para identificar, para levar estes problemas aos foros parlamentarios, aos foros das comisións, onde se precisa adoptar decisións. Cando se discute un presuposto, é importantísimo estar aí, é importantísimo que todos os políticos, por exemplo, eu tive unha ocasión de dicilo, que están en Madrid, ¿no?, saiban, ¿no?, o que significa, ¿no?, estar nunha comisión de presupostos, ¿no?, tratando de identificar os gastos e darle prioridade. E aí é onde eu encontrei falta de unión, ¿no?, incluído no meu partido, ¿no? Quero dicir, falta de unión entre partidos que pertencen a esta comunidade, que pertencen a unha comunidade que representa intereses de ciudadanos, e falta de unión dentro dos propios partidos, porque, bueno, xa isto nos levaría a unha análise política máis pormenorizada, pero que xa máis ou menos leedes un pouco o que quero dicir. E máis tanto, polo momento. Moi ben, Ricardo García Mira, tempo ahora para Soli Sánchez, veciña de Corcubión. Decíanos que hai un anacos, me permitide simplemente unha frivolidade, decíanos que hai un programa coral, digo, do corazón, tamén para decir que bueno, Soli Sánchez e David Castiñeira son matrimonio, son parella, agora mesmo traballando todos desde Lille, es decir, pero cando teñamos un programa do corazón, pues tratamos isto máis de como se mantén unha relación no seu momento dende Nicaragua ata Boston, dende postos de traballo tan distantes e tan diferentes. Bueno, permitídeme simplemente por distensionar un pouco, que non hai problema ningún. Soli Sánchez, ela traballou en organización para Nacións Unidas durante moito tempo, agora traballa para unha empresa privada, tamén en Boston, Estados Unidos. Supoño que a familia tuvo moito que ver en a toma de decisións de traballar nun sitio ou traballar noutro, por eso explicaba un pouco ese, poñía en antecedentes. E bueno, a experiencia súa na organización das Nacións Unidas en proxectos de colaboración se deulle para agora estar traballando e desenvolvendo ese mesmo traballo medioambiental na empresa privada. Soli Sánchez, moi boas, bendito. Muchas gracias, Pepe, gracias tamén a ti por organizar isto e a todos vos por compartir este tempo conmigo e con os colegas. Eu o que quería falar aquí é da sostenibilidade ambiental, que é un dos temas que desenvolvo no meu traballo. Como son socióloga e politóloga, vou intentar plantexar a realidade da Costa da Morte en función dos grandes cambios que están a pasar a nivel global. Unha das cousas que eu estudio, que vexo moito no meu traballo, son as megatendencias.
as megatendencias globales, que son cambios perturbadores do sistema, cambios de creencias sociais, políticos ou culturales, que son transformadores e perturbadores porque están aquí para quedarse. Entón, vou a tratar de plantexar aquí algunhas desas megatendencias e ver como están afectando e como están a ser vividas na Costa da Morte, non? A primeira delas é a explosión demográfica. No mundo estamos vendo que hai a poboación está a niveis que nunca se viron, pero na Costa da Morte estamos no punto contrario, non? Estamos a ver a despoboación deste territorio, a taxa de natalidade unha das máis baixas de toda Europa, e tamén como eso fai que moita xente teña que marcharse porque non ten opcións de desenvolvemento económico. Esa fuxida o que fai é que xente como a min e como o meu esposo teñamos que desenvolver as nosas carreiras profesionales no outro país, ca pérdida que se supón para o sistema, porque nós fomos educados aquí e agora outras persoas e outros sistemas están aproveitando pois esa formación que tivemos e os beneficios que podemos aportar. Outro das megatendencias é, pois, por consecuencia desta explosión demográfica, casi todo o mundo está a vivir nas cidades, que son cidades, ademais, que teñen que estar preparadas, que son cidades inteligentes, non? Que teñen unha conectividade garantizada. Nos, aquí, bueno, estamos ainda no rural, un rural que, bueno, no que a internet e a fibra óptica ainda non chegan a todos os lugares. Teño a sorte de que a Lire sí, Jorge que tías traballo ainda non, eu sí, estáme vindo moi ben agora no confinamento, porque podo traballar desde aquí, pero non é o caso para todo o mundo. Entón, aínda que a xente agora quixera escapar das cidades para vir a traballar aquí, porque é un lugar estupendo, precioso, non pode porque non temos medios para poder desenvolverse o traballo desta casa. Con esta explosión demográfica, aumento da población mundial, o que hai tamén un aumento da demanda de enerxía, que de aquí ao 2050 vai haber un 30% máis de demanda de enerxía, e moita desa enerxía que está a ser demandada ten que ser enerxía renovable porque temos un problema de calentamento global e de mudanza climática, que non o sistema productivo de consumo energético non pode ser o de hai 50 anos. Nós na Costa da Morte, pois sí, pois temos un potencial, o petróleo que ti falabas, que é o vento, e sí vemos como o desenvolvemento da enerxía eólica ha sido moi prominente. Pero, lamentablemente, os beneficios dese desenvolvemento non están a quedar aquí na comarca, están a irse para outros lados. Tamén vai haber unha demanda unha revolución verde, non vai haber necesidade de máis alimentos. Nós temos creo que unha posición privilexiada pola cultura e a tradición e o feito de que temos un sistema primario que no seu momento foi moi forte, agora mesmo non está a ser tanto, pero temos a materia prima para poder dar resposta a esa demanda. E depois, a última cousa que quería falar é do cambio climático, que é un riesgo sistémico a nivel mundial, onde moitos países están moi avanzados na transición a esas economías de baixo consumo, que, bueno, eu creo que parte da concienciación ambiental, esa educación ambiental que mencionaba Carracedo, que aquí ainda non está no nivel que tiña que estar. A xente non se dá conta que os actos individuais teñen consecuencias globales, non? Entonces, ante este panorama, onde estamos nós, non? Onde estamos nós como Costa da Morte, que é o que podemos facer? Pois estamos no que as Nacións Unidas chama a década de acción futura. Temos 10 anos, a partir de agora, onde deberíamos intentar cambiar ese modelo productivo, e depois temos que ser todos moi conscientes da fragilidade do sistema e da interrelación entre o planeta e a vida humana. Entón, eu creo que o tema do COVID pois ainda enfatizou máis a relación das persoas e da natureza, e a Costa da Morte o que ten que ofrecer é un estilo de vida saludable. Ten esa parte das experiencias singulares que falaba Antón, desa etnografía que é moi diferente
ten aínda esas redes sociais que son moi fortes, que non ves noutros países, non? Nos Estados Unidos as redes sociais son moito máis dispersas, moito máis vagas, non hai esa sensación de comunidade. Entón, tendo en conta todo eso, por que non está acontecendo? Por que non somos capaces, se temos os produtos, temos unha boa posición, por que? Porque non pasa. Non sei se é pola teoría que aquí mencionabas, a de pasividade, non? Indefensión pasiva, non sei se por eso, se tamén por unha falta de vontade política, pero bueno, é iso que quero que depois no coloquio, que entre todos podamos discutir e desenvolver. Moitas gracias, Oli Sánchez. Turno agora para Damián Álvarez, natural de Pasarela, topógrafo de formación, de profesión, modelo internacional, que o leva por todas as pasarelas máis importantes do mundo da moda, últimamente en París, por Grecia, por eses países, e tamén con un contrato firmado con unha axencia de modelos de Nova York, pero este COVID non lle permitiu viaxar aínda. Damián Álvarez, moi boas, benvido. Moi boas, primeiro agradecer a Formoso de traerme aquí, de poder falar. Bueno, dicir que está casi todo dito, despois de falar todos os meus compañeiros, pero, bueno, vou aportar o meu graniño de arena, que o que fago eu no meu traballo é viaxar moito, viaxando, vexo moitos lugares, encanta visitalos, e vexo que nós non temos nada que envidiar a todos estes puntos, a todas estas cidades que podo ver. Bueno, aí quero dicir que, como dixeste, a historia foi cambiando, empezamos con un sector primario moi forte, ca pesca, ca gandería, e agora vexo que o proceso está levando a que vamos a ter máis turismo. Creo que o turismo pode ser un do futuro da Costa da Morte, sobre todo para a naturaleza que temos unha naturaleza moi singular, moi bonita e increíble. Como dixo Jorge, 2 meses ao ano é o último posto de sol da Europa continental. Creo que todas estas cousas deberíamos estar moito máis orgullosas, apoiarnos, juntarnos todos os sectores e facer que se vexa máis, sobre todo dándolle aí un pouco máis o marketing a nivel de facer ver máis isto ao mundo para que a xente veña, para que a xente sepa o que hai, porque temos un pouco de todos os sectores, da pesca de ríos, de mar, de camiños, podemos facer eventos deportivos moi grandes, temos moitas posibilidades e poder explotarlos moito máis no que ves na moda, que o marketing de como vendes estas cousas é moi importante para ter o éxito. Temos que seguir en ese punto de que facer ver moito do que temos. Non sei se estades de acordo en isto, e de aí quero aportar eu o meu graño de arena, que se vexa isto todo que quero que... Perdón, puse un pouco nervioso, verdad? Nada, bien. Para todos moi ben. Estás aquí, nos estaríamos nerviosos encima dunha pasarela, moito máis, bueno, perfecto. Pois temos moda tamén, que seguramente é un punto que pensabades que iba a falar, que dicíamos teares de viño, temos o encaixe de camarines que tuvo a sorte da imaxen que habría que promocionarlo moito máis, que o están facendo, que o están levando a Madrid, hai que levar isto todo que temos a un nivel máis internacional, non máis local, porque o que temoslo moi bo, pero temoslo para nós. Creo que hai que facelo ver máis afora de España, máis afora de Europa, e que a xente veña que tamén temos tendo co Camiño de Santiago, que seguramente falará Antón Pombo, que nos dá máis visión internacional, que moita xente conoce esta zona polo camiño tamén que chega aquí. Creo que está todo dito, non sei que máis engadir. Perfecto, despois no tempo de coloquio tenemos tempo para tal. Antón Pombo, doutor en Historia, amigo, un dos ideólogos de Vela Fisterra, ao igual que Antón Castro tamén, e de Vela Muxía, e, bueno, experto no camiño, porque no ano 2004 leva editando para a editorial Anaya a guía máis vendida en lingua castelá, e el foi o primeiro que publicou a prolongación a Fisterra Muxía nunha guía. Eso é algo que, afortunadamente, estamos vendo e estamos saboreando a día de hoxe, porque o camiño xa estaba aquí,
de toda a vida, pero a xente non viña a visitar a Muxía. Agora ven, probablemente unha parte da culpa a teña Antón Pombo, a súa teimudez, porque reivindicar o que a nosa terra e esa prolongación ao final do camiño das estrelas. Experto en turismo e en comunicación, sobre todo relacionado co Camiño de Santiago. Antón Pombo, moi boa. Pois moitas grazas, Pepe, é un placer estar con todos vosco, hoxe aquí. Falar de último, é certo que un se vai quedando sen argumentos, pero, bueno, en Eurovisión os que actuaban de últimos teñan a vantaxe de que era a canción que mellor se lembraba despois, non? E logo o último libro da Biblia, pois é o Apocalipse, non? E eu son un pouco apocalíptico, a verdade. Fronte ao optimismo xeralizado desta mesa, pois a min tamén me gustaría incidir en algúns aspectos negativos da Costa da Morte, que creo que hai bastantes, non? E vou retomar un pouco o que expresaches, Soli, antes, que temos que empezar a facer calquera reflexión dende o global para chegarmos logo aquí ao noso territorio, non? Eu estou persuadido, personalmente, de que estamos ante un cambio importante na historia do mundo, posiblemente que ven dado pola situación que existe no planeta. Creo que isto do COVID non é máis que o limiar dun proceso moitísimo máis grave que vai ser o do cambio climático. Isto é un anticipo, un preludio, e o cambio climático evidentemente vai causar unha transformación brutal na forma de relacionarnos, na economía mundial, na sociedade, no pensamento, e haberá áreas do mundo que serán moi perxudicadas por esta transformación lenta, pero que non ten aparente remedio a curto prazo, e outras que se van vir máis beneficiadas, que se van ver máis beneficiadas, e posiblemente non sexamos unha das que se vexan máis beneficiadas en algúns aspectos, non? De aí que se está falando moito de California últimamente, das vantaxes de ter, como dicía Jorge, pois unha meteoroloxía benigna, e cando todo o sur de Europa vai ser unha grella, non? Entón, para estes novos tempos, posiblemente, os sistemas de análise que tiñamos ata agora e as ferramentas que usábamos habitualmente, tanto dende a socioloxía, como dende a economía, como dende o mundo do turismo, que é do que vou intentar falar un pouco, pois non son válidas. Os economistas da última xeración están dicindo que isto do PIB, a ver, isto xa non é un índice válido para analizar a riqueza dun país ou dun territorio. Tamén se está dicindo no ámbito da demografía que o despoboamento non ten por que ser algo negativo, porque sempre dicimos perdemos poboación, isto é un desastre. Pois o mellor perder poboación non é negativo, o que sí pode ser negativo é o envellecemento poboacional, pero non perder poboación. Toca máis verde, máis territorios, se somos menos. Logo, bueno, xa sabemos a crise do tixolo, do ladrillo, de que a construción non vai ser a panacea, de que as autovías, de que certas cousas que pensábamos que era o mellor para comunicarnos, para enriquecernos, pois que tampouco. Todo isto está en entredito, non? Entón, temos que ir cara a novos modelos, e por iso hai que analizar as tendencias internacionais e tamén no mundo do turismo. Hai pouco creouse unha asociación aquí na Costa da Morte, a DECOM, que en certa maneira pois se adiantou un pouco a este debate tamén. E estive lendo outro día un análise que fixeron eles da situación económica e social, sobre todo a natureza tamén da Costa da Morte, non? Falaban de 10 feridas que existen no territorio, que logo podemos comentar, porque, bueno, se agora falamos de todo isto, levaría moito tempo, non? Pero falaban, bueno, pois do despoboamento, da economía, da natureza, da habitabilidade, servizos públicos, unha serie de eivas que son moi características en xeral de Galicia, pero tamén da Costa da Morte. E como a mí me gusta ser moi pragmático, pois vou aportar 6 posibles medidas ou actuacións para o que sería o turismo da Costa da Morte, que é o campo que mellor coñezo e no que mellor me desenvolvo, non? En primeiro lugar, creo que hai unha palabra que debería ser o referente dende agora e cara ao futuro da Costa da Morte en calquera actuación encamiñada a potenciar o mundo do turismo ou iniciativas empresariais que teñan que ver co turismo.
e esta palabra é o ecoturismo. Isto é unha muletilla que se emprega sempre, a sostenibilidade, o turismo, a ecoloxía, etc. Pero moitas veces non queda máis que neso, non queda máis que nun título para obter fondos europeos ou para justificar certo tipo de investimentos. E creo que deberíamos avanzar máis nesta idea do ecoturismo, non? Temos as condicións xeográficas, temos as condicións históricas, temos as condicións culturais para desenvolver un proxecto de calidade verde. E cando digo verde, non digo o verde o que nos está condenando o sistema, porque existe un sistema que a nosa nos ten etiquetados. Por moito que queiramos facer, o sistema é como unha lousa que temos en riba das nosas cabezas e a nosa nos ten etiquetados. Nos ten etiquetados como un destino, sí, turístico temporal, de vir aquí determinadas épocas do ano, pero sobre todo nos ten etiquetados como grande eucaliptal de Europa, non? Toda a costa da Costa da Morte, todo o norte de Galicia, aquí dun xeito moito menos profesional que na Mariña, pois nos ten etiquetados para despoboamento, moi ben, pois se vai ocupando todo o terreo con produción de madeira barata para beneficio basicamente dunha empresa que está aí na ría de Pontevedra, pero para beneficio dun sistema que di, bueno, pois eólicos tamén, por suposto, como dicíades antes, beneficio para fora, e eucaliptos, pois o mesmo. Aquí se paga unha miseria, beneficios para fora. Isto son unha serie de cuestións que están xa moi metidas nos miolos da sociedade desta comarca, e que vai ser moi difícil de sacarlo, porque, bueno, vai entrando un diñeiro de cando en vez, cada vez vai haber máis lumes, etc. Bueno, ecoturismo, turismo verde. Tamén un turismo de emprendedores e de pequenos propietarios, de familias, como este exemplo que temos aquí hoxe de Vela Fisterra. Porque hai outro risco, que se isto algún día se chega a poñer de moda, pois que empecen a entrar as cadeas hoteleiras e a xestión a unha dimensión diferente do que é o pequeno negocio ou un mediano negocio, non? Temos un exemplo que moitos están aplaudindo, a primeira entrada dunha cadea hoteleira na Costa da Morte cunha estrea recente, Parador de Muxía, é unha cadea hoteleira. Ademais é unha cadea hoteleira que xoga con vantaxe porque está disparando coa pólvora do rei, non? Así é moi fácil, cando a ninguén se lle permite actuar en terreo rústico, ben o Estado nos está facendo un favor, supostamente, pero está creando un macrohotel nun lugar en que ninguén o podería facer máis que o Estado, non? E que vai crear unha competencia desleal con outra serie de negocios. A segunda idea sería que para protexer o noso medio sería imprescindible que contáramos con parques naturais. Hai que regular o medio, hai que ordealo, e o parque natural é a medida coñecida de protección da natureza que existe hoxe en día. E na Costa da Morte non temos ningún parque natural, temos zonas LIC, temos zonas protegidas con outras figuras que están na legislación europea, pero non hai parques naturais, pois aquí sí que depende evidentemente da vontade política, non? Creo que como mínimo deberíanse declarar 2 parques naturais na Costa da Morte. Un, que xa é unha demanda de hai anos e que hai movimento social detrás, e asociativo, que sería o do Monte Pindo, e tamén o areal de Carnota, con toda a zona intermareal de Carnota, e outro do que non se falou ata agora, pero que creo que ten incluso tanta ou máis justificación que o do Monte Pindo e Carnota, non? Que sería un parque natural, lineal, que abranguera todas as zonas máis sensibles da costa, dignas de protección, que hai entre Fisterra e Malpica, ou entre Malpica e Fisterra, dame igual. A terceira idea sería esta idea que surdiu da base, que sería a Ruta dos Faros, chamada Ruta dos Faros, que en realidade aquí a estamos vendo cunha visión un pouco localista, pero que non deixa de ser unha peza do que é o grande roteiro europeo E9 que venden de Estonia ata o Cabo de São Vicente en Portugal, que sería unha peza clave tamén para desenvolver este parque natural da Costa da Morte, porque a Ruta dos Faros comeza actualmente en Malpica e remata en Fisterra, xusto a zona máis sensible que podería formar parte deste parque natural. Asemade, penso que esta Ruta dos Faros, que o mellor o nome non é o máis axeitado, porque faros hai en todas partes,
debería comezar, se se mantén a idea dos faros, debería comezar na Coruña, debería comezar na Torre de Hércules, porque iso daríalle unha proxección moitísimo máis internacional, porque é patrimonio da humanidade, a Torre de Hércules, e iso pois a engarzaría co turismo cultural que promove un pouco a UNESCO tamén. Sí, tres ideas máis moi breves e logo as comento máis adiante. Os fisterras atlánticos, para beber da experiencia dos demais, pero tamén para proxectar e poñer en valor os nosos recursos, os nosos fisterras, porque ás veces penso que sinceramente temos unha serie de recursos nesta comarca que están tan potenciados como poderían estar nun país africano. O señal, ter aquí o Cabo Fisterra, telo no estado que está actualmente, é algo absolutamente lamentable para o turismo. E quen di Cabo Fisterra di o Cabo Touriñán, prácticamente descoñecido ata hai pouco, malia ser o punto pois máis occidental de España na Península Ibérica. Quinto, Camiño de Santiago, pensamos que xa está todo feito, prolongación de Santiago a Fisterra Muxía, pero creo que hai dúas vías para potenciar moito máis esta prolongación. Unha delas sería entender non só o camiño como un fío que vai unindo determinados selos, sino como un territorio, un ámbito territorial. Porque a partir de agora vai haber dous tipos de usuarios destes camiños. O peregrino máis tradicional, que vai as etapas, e chega aos lugares, descansa, etc. Pero tamén o turista cultural ou o sendeirista cultural que vai a visitar facendo o camiño a contorna do camiño, ou seja, habendo empresas que o despracen ou existindo medios que poida coñecer lugares próximos. Entón temos que entender o camiño non só como un lugar lineal, un espazo lineal, sino como un territorio máis amplo. E a segunda idea sería que este camiño debería engarzarse con outros itinerarios, e penso que o que mellor cadraría para engarzalo sería o camiño inglés, e crear unha especie de marca que xa incluso pensamos nun nome que podería ser o Camiño Atlántico, para que a xente teña un camiño de medio percorrido, que podería ser facer o camiño inglés primeiro, pasar algún tempo en Compostela, e logo vir ata aquí, e pasar algún tempo ao final do camiño tamén. E entón temos o produto, como dimos os turoperadores, que mellor encaixe na demanda actual, que é o medio percorrido, ou seja, estamos falando de ao redor de 2 semanas, medio mes. E por último, e isto xa sería máis dentro do ámbito da utopía, para rematar, como me gustaría a min que na Costa da Morte houbera, porque temos un espazo xeográfico de un tamaño semellante, con unha singularidade moi especial, de que houbera algún tipo de actuación como ten acontecido na illa de Lanzarote con César Manrique, non? Non digo que sexa un artista, un xenio ou unha persoa que tire do carro e que el faga todas as intervencións e todo o seu cargo, pero sí algún tipo de unha serie de intervencións que tamén terían que ver co engarce co medio natural, non? Intervencións artísticas engarzadas coa natureza, algo que potenciara os nosos valores que xa son de por sí grandes dentro da natureza, do medio ambiente, con aportación humana, creativa. César Manrique fixo moitas cousas, algunhas custosas, certamente, non? Pero outras máis singulares, máis económicas, o Miradoiro, o Xardín dos Cactos, bueno, que aquí se podería desenvolver unha serie de actuacións deste tipo sen un investimento grandísimo para potenciar máis os valores tamén naturais, creativos da Costa da Morte. E entón, como conclusión, diría pois que para min o turismo non, o futuro da Costa da Morte pois ten que ser verde. Ten que ser verde ou non será, pero non verde eucalipto, senón o verde nun concepto moito máis global, en metafórico. Moi ben, bueno, pois moitas grazas. Acabamos, por tanto, co turno de intervencións. Vedes que ao final parecía que era curto, pero ao ser tantos os que temos que participar, aí Antón Pombo abusou un pouco da confianza do tempo que deixou tamén Damián, que deixou aí un par de minutos. E nada. Por tanto, agora vamos a esperar a que se incorpore Ángel Carracedo. Sabedes que a televisión moitas veces manda, xa leva unha hora esperando, non chegou exactamente o momento axeitado cando deixaron que iban vir, que iban a estar ás 10 menos cuarto para gravar, e, bueno, ao final pediron isto, contaba con facelo dentro de, bueno, obviamente antes,
e agora vamos a esperar a que veña un segundiño. Vou aproveitar unha para disculpar a dúas ausencias que non están aquí connosco, que xa vos lo contei así un pouco polo miúdo, pero hai que contarlo para todo o mundo, que son Juan Carlos Ribeiro. Juan Carlos Ribeiro, o COVID, desafortunadamente o deixou tirado en Palo Alto, en California. El pediume disculpas, dixo que estaría encantado de estar aquí, que lle encantaba a idea. De feito, cando empezamos a falar coa xente, empezamos coa xente da fora, que estaba máis longe, precisamente para ver cando eran as mellores datas. Escolleuse agosto, porque ao final confluímos de que en agosto casi todos estamos aquí na terra, e el tamén, todos os meses de agosto ven aquí. Agora mesmo tiña que estar aquí xa, retrasaron o voo, collo, me parece que dentro dun par de días ainda, a ver se ten sorte. Me dixen, mira se teño ganas de estar non só con vos, sino que levo xa, desde antes do confinamento, sin estar coa miña familia teño en Barcelona, e estou eu só aquí, perdido aquí en Palo Alto, en California, e ese é o motivo polo que non pudo vir. Eso sí, asegurou que na segunda edición que iba a estar, nos próximos días que se vai a chegar por aquí, pois se queremos tomar un café ou algo con él, pois seguro que tamén teremos oportunidade de poñernos cara e tal. E Yaiza Canosa, que por un motivo ben diferente. Yaiza Canosa, natural de C, bueno, por certo, Juan Carlos Ribeiro natural de Estorde, aquí ao lado de C tamén, onde ten a casa dos seus avós e todo isto. E Yaiza Canosa, que é unha empresaria, unha moza, que fai un par de anos a revista Forbes dixo que era unha das 50 persoas máis influentes de España menores de 30 anos. Ten unha serie de startups que manexa, unhas empresas, e bueno, pois a verdade é que unha delas, bueno, acaba de vender a metade da súa empresa, o 50% a un grupo de inversión por 17 millóns de euros. Unha rapaza deste calibre, bueno, pois xa está pegando forte no mundo da empresa, non? E tamén nos dixo, me chamou onte ás 10 da noite con moito dor do seu corazón, porque tuvo un incidente. Queimouselle unha nave en Madrid, que me parece que foi intencionado, ainda por encima un incendio, e leva arreglando papéis e tal e cual. E onte ás 10 da noite, ainda quería vir, pero me dixo, Pepe, non dou máis, non aguanto máis, agora non podo coller un coche para lá, e se non se che ocurre coller un coche, porque pode ser moito máis perigoso que o collas, que non asistas a este foro, que xa estarás noutra ocasión. Logo destas explicacións, e esperando a que Ángel Carbacedo, que nos reclamou a Televisión de Galicia que se incorpore de novo con todos nós, que por certo, bueno, xa fixemos algunha que outra entrevista. A Radio Nacional de España tamén ten comprometido sacar unha reportaxe deste traballo a partir do día 10 en Radio Nacional de España e en Radio 5 Todo Noticias. Sabedes que teñen o formato este de repetir a reportaxe, farémolo agora en breve. E, bueno, creo que podemos ir comenzando xa no turno de intervencións. E, bueno, eu sei que todos tedes moitas cousas apuntadas, moitas cousas que decir. Eu arrancaría con unha que fui un pouco denominador común deste foro, que é o tema das enerxías, da enerxía eólica, e eu vou un pouco máis alá. Non vos dá a sensación, en moitos casos, que nos podemos sentir como os nativos de América cando viñeron, nos levaron todo e nos poliaron todo? Eu falo, por exemplo, da enerxía eólica, non? Que parece que son collendo e levando a daqui, como os colonizadores fixeron coas materias primas máis ricas que se atoparon neses outros países. Non sei se vos sentides un pouco así ou non. Eu dixo que era así, un pouco de tal, e, bueno, me gustaría que xa comezara un capítulo das vosas intervencións cando quixerades, polo orden que quixeras. Non sei se David, que é o que máis tempo leva sin falar, queres arrancar xa. Bueno, eu invitaríache. Sí, bueno, pues gracias, Pepe. A ver... A partir de agora este é un formato coloquio, ou seja, que quen queira intervir en calquera momento levanta a man, e eu o que vou facer é empezar a dar turnos e tal, para intentar conseguir que todos participedes no mesmo tempo e todo isto. E despois, sí que é certo de que despois de que todos ás 2 da tarde xa rematemos este coloquio, gustaría meter de vos un titular que sería a título de, precisamente, de conclusión, non? E como ves vos isto, un titular de 30 segundos, un minuto nada máis, porque con eso vamos a xerar a nova e a noticia das conclusións deste evento. Bueno, creo que Jorge quería comentar no tema. Sí, veña, adiante. A sensación, a mí era un pouco exagerado, non? Pero esa é un pouco a idea, non? De ser como nativos os que nos están quitando o recurso de aquí, non? Como vos decía, o potencial de xeración da Costa da Morte é moi alto, está xerando unha parte enorme de enerxía eléctrica de orixe eólica,
cando se empece a desenvolver a offshore, que vai ser xa nas costas, aquí previsiblemente tamén vai haber bastante. Entón, bueno, Ricardo foi diputado en Madrid, ademais do grupo de goberno, non? Eu sei que as cuestións tan aparentemente sinxelas como son esta, non? Que sería simplemente decir, bueno, vamos a poñer unha porcentaxe do canon, como se facía, por exemplo, en Ferroatlántica, non? Unha parte da explotación repercute no Concello. O Concello de Dumbría ten un plus, tivo sempre un plus de orzamento municipal enorme derivado da propia explotación de Ferroatlántica e de toda a presa. Dumbría pois, ten un desenvolvemento moitos servicios espectacular, moi por riba do que lle correspondería pola súa poboación ou polos seus recursos, non? Entón, claro, isto, generalizado po tema eólico, sería unha fonte de riqueza para quitar pois, moitos dos problemas que temos en riba da mesa. Tengo unha pregunta para Ricardo, non? Para un pouco usar a zancha aí o guante. Claro, que faría falta e que faches no grupo de goberno do país para que realmente a regulamentación cambiase, ou un intento do bipartito no 2005-2009 que, bueno, que se careu. Entonces, que está pasando aí, non? Hai unha presión moi forte das eléctricas, isto sabemos, non? As empresas eléctricas son un poder fáctico brutal neste país, posiblemente esa o maior lobby deste país, dos grandes potentes da empresa. Pero cal sería o camiño político? Ricardo. Sí, bueno, xa que me dixes así entrada... Sí, doche pase perfecto, además, para que continuases. Bueno, a Comisión Europea, desde o mes de maio, estamos financiando ahora un proxecto de 3 anos para analizar a transición enerxética en Europa. Temos identificado 13 estudios de caso en toda Europa, donde vamos a analizar todas as distintas dinámicas, patróns de comportamento, tamén factores, ¿no?, que influyen nesa transición. E parte deles ten que ver coas decisións que se adoptan na política, co poder, ¿no?, xa antigo que teñen as eléctricas neste país, como condicionan as políticas locais, e non só locais, senón tamén nacionais, porque, claro, é unha pauta común que moitos políticos que estiveron desempeñando postos importantes como ministros, desde ministro hasta outros cargos, altos cargos da administración, casualmente acaban nos consellos de administración das compañías eléctricas para seguir mantendo esa pinza de control, ¿no?, sobre o desenvolvemento. E iso afecta moi directamente a Galicia. Como ben dixeches, o bipartito impulsou unha medida que foi cortapisada, ¿no?, porque cando tocas o poder que está baixo o control de compañías multinacionais, pois reacciona con todos os seus resortes, ¿no?, da maneira que reaccionou, ¿no?, caendo na perda do mantemento do control do goberno, ¿no? Neste caso, bueno, negativo, porque, bueno, era un primeiro paso para romper esa pinza, ¿no? E no caso de que comentas, ¿no?, de que podería establecer esa comparación con Ferroatlántica, sí, ese é un exemplo, pode haber moitos outros, ¿no?, moitos outros que é necesario discutir, pero iso tamén implica que a xente ten que implicarse máis na toma de decisións relacionadas con enerxía. Entón está agora un movimento que está ocurrindo ahora en Europa e que está tomando forma tamén nos ámbitos de investigación social da Comisión Europea, é o concepto da ciudadanía da enerxía, da ciudadanía enerxética, que implica propoñer modos e sistemas de gobernanza, de colaboración de gobernanza e decisións entre distintos niveis das administracións, con maior participación da ciudadanía. Este é un concepto que, claro, precisa tamén construir capacidades entre políticos, construir capacidades entre líderes sociais e entre ciudadanos que teñen vontade de incorporar as enerxías limpas, ¿no?, no seu contexto doméstico e no seu contexto tamén urbano e municipal. Pero non podemos facer nada se o sistema sigue sendo vertical, é dicir, se o sistema vai de goberno cada ciudadanía sin pasar por ninguna outra instancia participativa. Nós estamos traballando moito desde a universidade con procesos innovativos de participación da ciudadanía, establecendo instrumentos, ferramentas que podan facilitar
este traballo conxunto, porque é un traballo social, é un traballo humano, aí hai un montón de factores humanos que fan, bueno, que axudan, non? O que facilitan que isto poda ser así algún día. Por exemplo, o sentimento de capacidade para pensar en términos enerxéticos. Eu, como cidadán, un cidadán sempre podo pensar, eu non sei nada disso, que vou a participar, non? Entón ten que haber un proceso de normalización, de capacitación, de construcción de conciencia ambiental. Volvemos, ¿no?, ao que proponía antes Ángel, ¿no?, o tema da educación ambiental. A educación ambiental tamén é unha educación enerxética, porque ten que dar lugar precisamente a este novo modelo de gobernanza, modelo de adopción de decisións nas administracións locais, nas administracións provinciais, en a administración do Estado en xeral, non? Hai, precisamente, estou dirixindo ahora un curso que vai ser o 17 e 18 de setembro sobre os avances na investigación en transición enerxética, un curso para a Universidade Menéndez Pelayo, onde teremos importantes referentes que nos van a falar do estado actual desta cuestión desde a perspectiva social, desde a perspectiva económica, desde a perspectiva psicolóxica, desde a perspectiva sociolóxica, cultural. Este enfoque, ¿no?, que lle dou a este curso de transición. Aí está, non quero acabar. Soli quería apuntar. Sí, quería retomar a idea esa da ciudadanía enerxética, non? Sempre falamos de porque os políticos que pasou e tal, pero creo que temos que ter en conta tamén que ten que partir de nós, unha vontade social que ten que ser ese motor de cambio para que os políticos podan tomar esas decisións. Eu no meu traballo nunha firma de consultoría ambiental, é a firma máis grande non sei do mundo, pero é as máis grandes, e fago moitos parques eólicos. Fixe o parque eólico máis grande de América Latina e o máis grande offshore nos Estados Unidos, non? Entón, a miña labor como socióloga é justamente esa, ir e falar ca xente e ver o que a xente quere, porque non é só as normativas as que van a facer que esa empresa decida investir ou non nese lugar, sino é a responsabilidade social, a licencia social que esa empresa ten que acabar. O sea, non é só a licencia ambiental, o estudo de impacto ambiental que lle vai a dar un permiso para poder por aí esa instalación, esa licencia social que é o consentimento da poboación nese lugar que lle vai deixar ou non facer o parque eólico ou cualquier tipo de emprendimento, non? Entón, darse conta de que temos esa forza, temos esa capacidade de influir, e tamén por un tema de branding, moitas veces, por un tema reputacional, as empresas teñen que, aínda que non sexa unha norma, teñen que invertir na sociedade. Eu fai pouco cheguei aquí unhas vacacións e vi un parque eólico aí en Touriñán, chega hasta Libres e tal. Claro, como fago parques eólicos, eu empecé a pensar, bueno, aquí chamarían a xente para falarlle, farían unha consulta pública, cal é a compensación ambiental que ten esta xente daqui, fixeran a carretera, pregunten ali na aldea, non, pois eu non sei, un día apareceron as torres e aí están. E pois, bueno, claro, eu no meu traballo o fago fora, pero aquí na casa non me entero, non? Entón, ás veces dis, bueno, non é só os políticos, a xente tamén ten que moverse para intentar cambiar esas cousas. Unha pregunta, así para saber, non? Porque non sei, que porcentaxe máis ou menos se supón a unha empresa en RSC ou no que sexa, vamos, que teñe que deixar no territorio? Que porcentaxe? Hai unha porcentaxe típica que se poda decir dos beneficios que teñen que deixar? Hai algo establecido na... Non, há dous conceptos diferentes. Un concepto que é contenido local, que moitas veces nas normativas dos países teñen un porcentaxe de emprego local que ti tens que xerar ou de suministros locais que ti tens que comprar, que está establecido na normativa. Entón, por un lado temos o contenido local, que é obligatorio, e depois a responsabilidade social xa é unha vontade da empresa. Moitas veces ten que ir en función do impacto ambiental. Entón, non todos os proxectos van a ter a mesma compensación ambiental, esa responsabilidade social, non é? Se ti tens un proxecto que vai ter uns impactos moi grandes, moi significativos dunha grande magnitud, pois tens que, o investimento que vais instar no seu territorio ten que ser moito maior, que se teña un proxecto que uns impactos menores, non?
Depois tamén depende un pouco da sofisticación da empresa, de se unha empresa que recibe ou non financiamento internacional da banca, porque a banca xa ten uns patróns de desenvolvemento, de desempeño que lles exixe, o que teñen que deixar. Entón é unha confluencia de moitos factores, pero non as cifras establecidas que diga ti tes que deixar esto. Non se non sería eso. Pero aquí, por exemplo, podrías adaptar algún modelo, non sei, un modelo noruego ou un modelo californiano? Mira, por exemplo, en Angola, nos campos de outro tipo de enerxía para petróleo, o contenido local é do 50%. O sea, se ti vas a investigar aquí, tens que deixar o 50%, é un contenido local moi alto, non? En outros países é do 20%, en México, en Brasil é moi alto tamén, é do 30%, máis ou menos, depende. Eu teño proxectos no que é un proxecto dunha planta de gas que costa, non sei, 900 millóns de dólares, máis ou menos, están pagando $1 millón anual para accións sociais nesta comarca. Eu intuyo, Sole, que incluso isto non está, digamos, tipificado precisamente porque é a propia empresa a que demostra prestixio dicindo que ten máis ou menos responsabilidade social corporativa, non? E por iso, o mellor, bueno, pues as grandes corporacións pues demostran o seu poderío non só cos seus grandes números, sino cos seus grandes números a hora de responsabilidade social corporativa. É algo, un método que non está implementado aquí, ao revés. Aquí case as empresas están entrando co tema este corporativo casi un pouco forzados coa propia sociedade, non? Que che di, joder, teñe que dar a túa terra o que ela che está dando, non? Parece que este sistema como se non estuvera implementado aquí. Non sei. David. Moi ben, bueno, eu cambiando un poquinho de tema. Sí, vale, por introducilos todos. Sí. Bueno, por certo, por situarnos, son as 12 xa, que xa o tempo corre. Faremos unha pequena pausa para un cafeíño tamén, porque o corpo tamén necesita reposición, aparte de que está reservado un bo xantar aquí ao lado, non vai haber que coller o coche, aquí ao lado un bo xantar con produtos típicos locais, e iso será en breve tamén. Por tanto, a mí dame moita satisfacción cando traemos amigos, ¿verdad? Que veñan aquí e enseñamos estos, que é un sitio espectacular, ¿no? Pues tamén te mencionas que viaxas polo mundo, nós tamén vemos sitios, realmente aquí hai algo singular que hai que aproveitar. O que pasa é que eu creo que aquí, primeiro, hay que apostar claramente por un turismo distinto. Esta singularidade non podemos facer que se diluya neste tema de cadenas hoteleras grandes ou aspectos que existen no outro lado, ¿no? Aquí hai aspectos que son moi típicos de aquí. Vamos a falar do sector primario. O sector primario ten algún aspecto turístico? Sí que o ten, porque se vos fixades en Ires empezou o turismo que chamaba vacacións en casas de labranza, no ano 60 e pico. Ese turismo perdeuse, no cal a xente de fora viña participaba nas tareas de labranza das casas rurais, iban a recoller a verdura ou iban a pastorear e tal. Ese hoxe en día perdeuse, eu creo que é moito, non vou dicir que todo o mundo está interesado en eso, pero é algo que aquí podíamos sacarlle moito partido, vale? O sea, desde ir a coller moras ao monte, a levar a xente a camiñar por unha leira ou un monte, non sei que, o sea, hai moitos aspectos aí que están sin aproveitar. O tema do marketing, tamén o mencionaba Damián, creo que é moi importante que a nivel de Bisbarra teñamos unha mensaxe común. O tema dos parques naturais, non acordo que mencionou, pois parece fundamental. En Estados Unidos o tema dos parques naturales está super profesionalizado, está moi cuidado. Hai xente que está dedicada simplemente ao que é o cuidado deses parques e que sean un turismo sostenible. E despois, sí, nos aspectos negativos a mí tamén me dá a veces un pouco de vergoña, pois que hai faros, hai sitios que son emblemáticos e están moi descuidados, non? E o que me sorprende a mí é que, bueno, podes ter un descuido, pero que ese descuido sea permanente, ano tras ano tras ano, é un poquinho difícil de explicar, vale? Se hai algo que está mal, ou está estropeado, se además se pode solucionar con unha man de pintura, vale, ou cambiando unha resa que está oxidada, leva aí 30 anos, pois hagamos algo entre todos, tratar de mellorar esas cousas, non? Os detalles contan, os detalles afectan a autoestima, vale, de outro tema, o tema este do feísmo, tal,
parecería algo máis a xente di, bueno, é algo estético, tal, pero ao final hai moitas teorías que demostran, ¿no? Que se tes unha zona cuidada, a xente ten moito máis cariño pola zona e axuda en aspectos que van máis ao turismo, van máis do desenvolvemento e no que é o amor pola terra propia, ¿no? Entón, eso gustaría moito. Paco, seguindo o de turismo, non cabe dúda que é un dos elementos fortes da Costa da Morte, ¿no? Claramente é algo a potenciar, a mellorar desde diferentes puntos de vista, desde diferentes aportacións que vanse plasmando, que todo o mundo está poniendo en riba da mesa, e que, bueno, que aquí hai experiencia tamén, xa se leva quizás tamén o turismo gastronómico con poñer un novo, bueno, non é novo, pero, bueno, por lo menos para contrarrestar o que é a dieta mediterránea. Nós temos a dieta atlántica e, sin embargo, é moito máis conhecida a dieta mediterránea que atlántica, e eu creo que é unha das cousas que hai que impulsar e vender, non? Pero, dito isto, todas as bondades e as maravillas do turismo, que eu non, lógicamente, non vou dicir que non hai a facelo, hai que pensar que as zonas que viven do turismo, o turismo é un concepto de servicio, non? É que estás dependente de outras cousas. É o que está pasando na España nestes momentos, o ser un país de turismo e de servicios, donde en momentos de crisis pasa o mal porque non tes motor que genere a economía non dependente, tan dependente como o turismo. Entonces, xa digo, independentemente de que o turismo ten que ser un elemento forte, habría que pensar en buscar ou plantexar outro tipo de generador de riqueza na zona, non? Plantexar alternativas que non sexan tan dependentes de outras cousas, e que cando as cousas vayan mal, pois a nós nos vayan peor, por a distribución geográfica que temos, e tamén por depender dunha forma tan importante como se depende do turismo. O tema da enerxía, pois claro, iso sí que se supón unha materia prima que generaría riqueza, non? A explotación de toda esa energía eólica, energía hidráulica, algo máis, bueno, é dicir, pero por lo que parece eso non está moito nas nosas mans, ou pode estar, non sei, a mí pareceme difícil, por menos a corto plazo, que supón un cambio moi importante en moitos sentidos, non? E insisto, ahora estamos vivindo un momento crítico aquí con eso, con Ferra Atlántica, onde hai un problema moi concreto e non se é capaz de resolver, e ao final eso vai acabar sin resolver. É a minha impresión, como está indo eso, non? Entón, isto é unha cousa de aquí, de agora, e que habría que intentar resolver. Se non somos capaces de resolver isto, creo que máis nos vai costar poder resolver plantexamentos moito a máis largo plazo dese tipo de... Bueno, unha cuestión entonces de confrontación de lobbies, porque dá esa contradicción que a Comisión Europea é moi permisiva co control das multinacionais respecto da enerxía, e, sen embargo, está financiando con millóns e millóns de euros, vamos, con centos de millóns de euros, todo o que a investigación sobre a participación da sociedade nas decisións enerxéticas. Con aí, claro, a que atenerse, non? É todo hai aí un lobby científico, un lobby social, un lobby empresarial moi forte, e claro, non podes baixar a guardia, tens que fomentar capacidades que permitan innovar, participación, ter en conta a ciudadanía, nas decisións, e, bueno, de alguma maneira regulamentar, non? A participación do cidadán en calquera decisión que afecte ao territorio en termos de enerxía, porque a enerxía é un recurso, xa non podemos só vamos a ter o turismo, non? O turismo non cabe dúbida que está vinculado tamén á defensa do patrimonio, non? Eu non sei vosa visión que tedes, pero o patrimonio cultural galego, o sea, é dos patrimonios máis ricos de toda a Unión Europea, non?
que sin embargo está abandonado. Se pode decir que está abandonado. Salvo algúns casos aislados, está completamente abandonado, política, socialmente. É verdade, traemos visitantes e enseñamos esas cousas desto aquí, pero non somos conscientes do nivel de abandono en que está todo o megalitismo, toda a historia de Galicia, a historia da Costa da Morte, todos os puntos de referencia patrimonial e cultural que tiña que estar, o sea, na prioridade da administración, como parte das prioridades, hombre, que estamos ignorando neste feito. Somos das rexións con máis patrimonio cultural de toda Europa. E, sin embargo, o que pasa é o que me dá medo a min é que neste foro non noso, o que estamos ahora falando, é que ao final as propostas, os plantexamentos, o que vamos facendo van a acabar dependendo da administración, das tomas de decisión das administracións, e non solamente xa das administracións locales, sino das europeas. O cual, claro, si dependemos de que en Europa se regule desta forma, se regule desta outra, ¿verdad? No, pero a nosa función tamén é crear concienciación, ¿no? Sí, a decir a porque, bueno, é a razón por la que estamos tamén aquí, ¿no? Crear un pouco de conciencia social. Claro, que sí, a nivel eso empeza nas escolas tamén, é dicir, onde aos rapaces hai que ir enseñándose, eu creo que nas escolas, pues, desde fai anos, vense enseñando aos rapaces tamén a ter máis concienciación, neste caso, co medio ambiente, todo isto cambiou moito, ten que cambiar máis. Pero capacitar as persoas para que tomen conciencia de que as cousas poden ser de outro xeito, eso tamén é necesario transmitirlo, non? Ese tipo de capacidades, me refiro, non? E salir do malo será, non? Que o malo será reflexa a indefensión aprendida, non? Da historia, unha historia longa, pero é un sentimento de indefensión relacionado coa depresión e que, bueno, que é necesario sair de aí. A forma de sair de aí é facer ver que non, que as cousas, eu creo que se está facendo ver xa, pero é moi lento, non, o proceso. E aí era onde me refería a aceleración, aos procesos de aceleración que teñen que vir dados pola presión dos lobbies culturais, dos lobbies sociais, dos científicos, non? Por eso é necesario que a ciencia se desconcentre un pouco máis entre os lugares para hacer ver que, bueno, todo o mundo pode ter un papel, non? Non hai ninguén que non sirva, non? Porque todo o mundo encaixa no organigrama de cambio social que nós estamos a falar aquí tamén, Antón, unha vez que Antón abreu a espí, tamén quería falar de algo que ti citas, David, tamén, que é do feísmo. Creo que un dos problemas irreversibles que ten a Costa da Morte é o feísmo arquitectónica a destrucción. Eu traballo en arte e natureza fai 35 anos, o último proxecto fixen en Long Island, cerca de Nova York. Traballo habitualmente con escultores que interveñen a natureza. Creo que é moi interesante o que ti propoñías da intervención dos artistas. E Pepe creo que vive un problema, creo que un dos valores de Pepe é aceptar os vos consellos sempre, e que vives que é o feísmo. Ti heredastes un edificio terrible que era un tanatorio con unha arquitectura lamentable e a optimizaste contratando a dous vos arquitectos e a un gran diseñador. Ben, Galicia necesita unha terapia entre esa disociación que hai entre a natureza e a cultura, a natureza e a paisaxe. Entendemos que a natureza é o territorio non intervido, en ese salvable a Costa da Morte, pero a paisaxe, que é a paisaxe? É a construcción cultural da natureza. E desde finales dos 60, a estrutura arquitectónica que ofrecen os povos da Costa da Morte, o feísmo que ti meteste de pasada, claro que a mí me parece importantísimo, destruyen unha imaxe que en este momento eu considero irreversible. Que significa irreversible? Significa que se non intervese, aí se conta, claro, dice Ricardo, a intervención política é fundamental. Os plans de ordenación urbana da Costa da Morte foron cánceres con metástasis, foron destructivos.
Eso destrozaron un pobo como Fisterra, como Camariñas, como Malpica, como Corme, como Muxía. Son símbolos de unha destrucción irreversible no que se considera a paisaxe como construcción cultural da natureza. Hai terapias, pero hai unha doble terapia que é a terapia cultural e a terapia política. Pero eu, pola propia experiencia miña nos povos, agora, pois, en Muxía, un debate que hai a nivel artístico, donde un alcalde asume unha conciencia personalista do que ten que ser unha intervención sin acudir á opinión dos expertos. Ben, a terapia... Actual, para os alcalde actual. Que? Para os alcalde actual. O alcalde actual, sí. Entón, que sucede? Sucede que a terapia contra o aferismo, eu traigo escultores de todo o mundo aquí, se asustan por ver a destrucción arquitectónica que sufriron os povos da Costa da Morte. É dicir, chegámonos aquí a 3 kilómetros a Fisterra, é o símbolo do caos, de esa especie de apocalipsis arquitectónico que chamamos feísmo. E iso é imposible vendelo a nadie, porque además é a herdanza etnográfica de unha destrucción que é imposible vender. Hai solucións, hai solucións. Bueno, ti apuntabas as intervencións artísticas, que creo que son a terapia que podemos ter, o que fixeste ti en Vela Muxía, pero que iso hai que facelo extensivo aos municipios, non? Contando coa colaboración dos concellos, é dicir, que a intervención política é coa colaboración cultural, é dicir, que a creencia na cultura. Pois aí, alguén quere tomar... Sí. Eu dúas cousas, nada máis. Estou moi de acordo con que todo se está dicindo. Primeiro, o da enerxía, que estaba mostrando aquí a Jorge uns datos. O da enerxía, a responsabilidade social corporativa pasaría por ter máis reducidos. Estaba mirando cal era o coste do kilovatio en España e en outros países europeos. España é o quinto país europeo de máis coste por kilovatio. A tendencia é a peor con Portugal, que está aumentando nos últimos 10 anos un 50% o coste de enerxía. O contraste, Holanda, que é basado en renovables, basicamente, e que ten un dos costes de enerxía máis básico con unha tendencia. España aumentou casi un 50% do coste de enerxía nos últimos 10 anos. Holanda disminuiu un 37% o coste de enerxía nos últimos 10 anos. A responsabilidade social corporativa mellor sería disminuir o coste do kilovatio e seguir outros modelos. Tamén ten que haber unha compensación entre a enerxía renovable e a estética do paisaxe. O parque eólico de Cabo Vilán non ten sentido nun entorno espectacular desde o punto de vista de protección da natureza. Non ten sentido porque tens que ter unha compensación e temos que ter moito cuidado cas cousas que se fan. Logo, do feísmo, isto é evidente, pasa por dúas cousas: educación e riqueza, porque para facer reformas que dis para isto, que serían intervencións necesarias, faría falta ter máis riqueza. Todo pasa por ter máis riqueza e máis educación. Riqueza como? Facendo sectores máis hostibles. Eu tampouco penso que todo pode ser basado no turismo, pero ten que ser máis, eu pensaría máis alá, en traer valor engadido, que é unha posibilidade porque o mundo é menos deslocalizado. Hai cousas que se poden facer desde aquí. Pero claro, que a xente veña, que a xente que pode dar moito máis valor, é o que decía no meu mensaxe, queda vivir, pode vivir aquí. Claro, o feísmo é un factor en contra, pero temos intangibles culturais enormes, que é a nosa maneira de ser, a hospitalidade, a cultura, a gastronomía. Estos son cousas impresionantes que poden compensar un pouco isto, e até a riqueza que poda despois arreglar isto. Penso que
que debe ir por ali, mellorando todo o que temos, pero a verdade é que hai que traballar moito máis, pero sobre todo hai que educar moito máis. O turismo pareceme tamén que hai que facelo máis sostible con cousas como estas que vemos aquí, pero penso que ademais o que está a acontecer co tema da pandemia non desfavoreceu isto, favoreceu. Debe ser dos lugares desde logo da España que mellor vai resistir o que pasou na pandemia. Bueno, fala ti, Eu teño que decir que estou maravillado coas personas de humanidades, cos dous Antóns, non? Porque non sei se teremos un titular, pero a mí o de que o de Antón Pomo, non? O futuro da Costa da Morte será verde ou non será? Eu non sei se xa un lema para isto, non? Tamén dixen que era periodista de turismo. E o Antón Castro de que o feísmo é un cancro con metástase tamén parece moi profundo. O sea que os de humanidade debe de tentar, claro. A parte cultural tamén é importantísima. Poñer eso en valor é un sentido que non poñamos. O noso acervo cultural pasado é máis recente. A min, que non deixemos que os faros, por exemplo, é unha cousa que a min sempre tamén sabedes que me importa moito. O dos faros, falando do Camiño dos Faros, por exemplo, o Camiño dos Faros, eu falo con algunha xente, por exemplo, a directora do hotel de Laxe, comentaba un día que a principal fonte de negocio para ese hotel fora de tempada era o Camiño dos Faros. Evidente, un exemplo impresionante de revalorización por un valor deportivo cultural. Eso foi un exemplo de éxito. Pero cando falas cos organizadores, teñen gravísimos problemas para homologalo cunha federación de montañismo que hai, porque son dalles lugar, e teñen gravísimos problemas. Entón, a pregunta é, por que, aquí vai salir outro dos temas, non? Por que non se unen os concellos implicados que non nos están facendo para simplemente algo que naceu de seu da propia sociedade, fora de paraugas políticos, por que non se poñen simplemente de acordo para axudar a esa xente? Falabas de Touriñán. Touriñán é un sitio simbólico profundo. Ti vas a calquera sitio, vas a Florida e vas ali a Key West e hai un pedrolo enorme de 4 metros e este é o punto máis ao sur de Estados Unidos e ali hai unha parafernalia en Key West. Touriñán, as dúas primeiras accións que houve foron o cartelote enorme este que se puso co meu artículo dos Solpores e despois convencín a Félix un día, que estabas ali, para que pusera un observatorio de Solpor. Ao final a idea foi baixando e quedouse nun banco. Eu escribinlle en galego, castelán e inglés punto máis occidental da España peninsular, que non había nada deso. O sea, Touriñán que un sitio tal, estaba ali o que é o faro, co retrete ali de toda a porquería dos gente que se vai drogar e da toda a basura que hai ali, e nada máis. Então, claro, cousas tan evidentes terían que partir do poder local. Primeiro, con cuestións como a unión para fortalecer cousas que se teñen, e segundo, para facer intervencións asesoradas por grandes expertos. Por exemplo, o tema da unión, o caso de o Camiño de Fisterra-Mosía. Aquí sabemos que Fisterra-Mosía é gen. Cando fixen o paper este meu dos Solpores, fixen o primeiro en plano, calculei en plano, claro, Touriñán se leía que era o último Solpor de Europa, tal, ¿no? Pero se éramos de Fisterra, que bueno. Preguntándome cantos segundos de arco estaba máis para aquí este sitio que o outro. E depois dixen, mira, pois non, pois é que por alturas tantos están, non sei, cantos segundos estou por riba. Era tremendo. E deixaronche falar porque traías os premios Nobel, e senón xa probablemente non terías oportunidade de réplica. En carne propia... E menos mal que non se preguntaron por Cabo da Nave, porque igual compite... Cabo da Nave estaba aí, que se apuntou do nervoso tal... O sea, detalles que non vos vou a contar porque son inconfesables, pero eu viví moitas escenas destas. Entón, xa non quero pensar no tema do Camiño de Fisterra-Mosía, a pedra po kilómetro cero, que había en Fisterra, pois que atacaron, ou... Entonces, ese tipo de cousas tan absurdas, porque a un señor de Tokio dalle igual Mosía que Fisterra, evidentemente, pero claro, ese tipo de problemas son algo que temos que superar, ¿no? Entonces, non sei se Antón Pomo ten experiencia. O problema dos localismos é terrible, non? A mí un día me boicotearon
por falar do Finisterre. O Finisterre, o concepto latino, romano, Finisterre era todo isto. E outra cousa, eu fixen a distinción entre Fisterra, que é o pobo, e Finisterre, que é toda a zona, non? O localismo é terrible, é unha enfermedade, non? E iso está moi connotado en Fisterre. Crearon unha dicotomía terrible cando no telediario primeira edición no do Tempo aparecía Muxía. Durante un tempo, despois do Prestixio, apareceu unha protesta oficial que fixeron o Concello de Fisterra, porque non aparecía Fisterra. É terrible. Sabedes que somos a poboación máis subestruturada do mundo. É o único sitio do mundo que non hai barreiras xeográficas importantes onde os de Santa Comba van casar con os de Santa Comba, os de Vallo cos de Vallo, os de Fisterra con Fisterra, pero nunca se mezclan entre nós. Porque xa o vedes polos apelidos. Os carraceros somos bergantillanos, os Torreira de todo así, porque non hai ese problema do localismo, sí, eso é verdade, é unha cousa curiosa. Tardou en chegar a palabra localismo ao foro, pensei que non iba a chegar por cal estaría moi sorprendido, e sí que é certo, non, que vos sabedelo, e eu digo aos medios, que o nome de Mirando pola Terra non é unha casualidade, non é unha retranca do nome do foro, non? Que ven a decir precisamente que hai moita maneira de mirar pola Terra. Nós intentamos mirar pola Terra un pouco con máis perspectiva, pero hai moitísima xente que mira a Terra precisamente a súa Terra, os seus marcos, non? E aquí é onde decía que os marcos desafortunadamente os temos na cabeza e despois os trasladamos a leira, a finca, ao monte, ao arbal, pero os marcos os temos aquí na cabeza e desafortunadamente eu creo que é un dos hándicaps importantes que temos en Galicia, eu creo que en toda Galicia, pero aquí na Costa da Morte, que é o que nos toca vivir, o sufrimos en gran medida, fruto de eso, non? De que non somos capaces de diferenciar, de que unidos todos somos moito máis importantes, que temos un destino común, que temos moitas máis cousas que nos unen, precisamente, que as que nos diferencian, e, sin embargo, estamos centrados nas que nos diferencian. A mí me gustaría saber a Topongo que te anécdotas que contar, supongo. Sí. E sí que é certo de que, bueno, por aí viño o nome de Mirando pola Terra, non vamos mirar en global, e sí que é verdade de que xa hai estruturas como un xeodestino que deberían estar artelladas para mirar no conxunto, pero que ao final resulta que as estruturas son só administrativas, pero non hai xente traballando nelas, bueno, hai, pero moi pouquiña xente, e sobre todo non se poñen presupostos en riba deso para que ao final a xente traballe nesa dirección. O que non podes pedirle aos típicos administrativos e funcionarios de todos os concellos que a maiores fagan eses traballos, porque obviamente xa teñen o seu traballo e non están en disposición de poder facelos, non? E sí que é verdade que existe unha mancomunidade, hai un xeodestino, pero que non está funcionando ao 100% que debería funcionar e tirar en conxunto de toda unha terra que decía que ten moitos máis cousas en común que en puntos de distensión, non? Pero esa é unha realidade, non? Sí, bueno, eu comentaba antes que dúas das iniciativas máis exitosas no mundo do turismo na Costa da Morte foron o Camiño de Santiago, a prolongación a Fisterra Muxía, e o Camiño dos Faros. Quen tomou a iniciativa para desenvolver os dous proxectos? Foi a administración, non? Foron grupos de persoas altruistas, namoradas do proxecto, da terra, da comarca, que tiraron do carro, logo sumáronse as administracións. Entón, penso que temos que tocar este tema tamén porque non pode quedar fora, non? O tema da planta administrativa e de como está funcionando de mal para os intereses da comarca, non? Aquí están actuando agora, pois, 5 administracións, non? Dende a máis a superior ata a máis próxima, pois, as administracións europeas, os fondos, que aquí chegaron moitos fondos, e como se gastaron eses fondos? Pois habería que facer unha crítica de como se gastaron eses fondos, sobre todo na época en que chegaban en grandes cantidades. En fin, logo está a Administración Central, o Parlamento Español e o Goberno, e logo está a Autonómica, a Provincial, a Diputación, e chegamos á base que son os concellos. E aí penso que temos un grave problema, porque os concellos reproducen a estrutura da propiedade de Galicia, que é o minifundismo, non? Temos uns concellos que non sirven para a actualidade, para o funcionamento, porque non teñen poboación, non teñen capacidade de investimento, non teñen fondos, non teñen personalidade nin estrutura política madura para facer cousas serias, máis algo de cambiar farolas ou repoñer as plantas dun xardín ou asfaltar un camiño, e así non imos a ningures, non? O
os que falan da viabilidade dos concellos, bueno, que non son expertos neso, pero o que leín por aí é que se necesita un mínimo de poboación de 20.000 persoas para que un concello poda ser sostible económicamente cos ingresos que lle proporcionan os impostos municipais e o que recibe de outras administracións, e aquí non sei como está a media na Costa da Morte, pero debemos de andar por 3.000 ou 4.000 de media ou 5.000 como moito, non? O único concello grande que hai aquí é Carballo, non? O resto dos concellos, a capacidade que teñen de transformar a realidade é nula. Entón, bueno, pois hai uns anos o que agora volve ser alcalde de Lalín fixera unha proposta que a mí pareceme moi razonable, que en Galicia deberíamos ter solo un concello por cada unha das comarcas que no seu día definiu a Xunta de Galicia, e aquí na Costa da Morte serían tres concellos, as tres comarcas que existen, non? Bergantiños, Soneira e Fisterra. Como o vexo imposible, pois eu non digo nada máis, porque habería mortos incluso. Bueno, é curioso, acabamos de falar desto ahora mismiño, e sin embargo Antón se saltou a unha comunidade e o seu destino, que deberían estar. E por que non nos saltamos? Porque realmente non nos temos implantados, creo, que teñen o peso que deberían ter na propia estrutura da sociedade. Sí, un comentario moi rápido. Este tema do localismo, minifundismo, que é algo que está moi arraigado aquí, ¿no? Creo que todos estamos de acordo que non é bo para Bisbarra. A pregunta que eu fago é a seguinte: se ti faz unha encuesta na Costa da Morte e pregunta, bueno, gustaríache ter unha entidade supercomarcal, non? Unha unión de concellos con todas estas ventaxas, o máis probable é que a xente posiblemente diría, pois sí, non? Se explicas ben o conto, non? Pero a pregunta é por que non se fai, non? Se a gran maioría estaría de acordo, creo que hai unha aceptación xeral que é bo para a comarca, para a Bisbarra, por que non se fai? Porque hai intereses particulares, bueno, pues, os intereses particulares nunca deben supeditar os intereses de todos, non? Eu estou de acordo con todo o que se di aquí, porque mencionou moi ben, un japonés non distingue entre Musía e Fisterra, se lle contas que hai unha rivalidade, ou entre Musía e Camariñas, pois falle gracia, non? Ni siquiera lle moito sentido eso. Creo que ese minifundismo localismo porque lle fixe moito daño ao desenvolvemento da Costa da Morte. Creo que hai que buscar unha forma de solucionarlo, pero toca tomar pasos específicos para cambiar o sistema, porque senón vamos a estar todos dependendo do alcalde ou alcaldesa de turno, da ocurrencia, da falta de profesionalización. Cando se vera un organismo máis profesionalizado representándonos a todos, eu creo que conseguiría todo mellor. Eu creo que... Bueno, perdón, non é a ti, arranca. Eu compro do problema que temos, que me pasou a mí tamén, que moitos das persoas que vivimos aquí non valoramos o que temos. Que moita xente di, sí, hai un castro, pero está ao lado da casa, pero nunca fun. Conozco xente son de Pasarelas, conozco xente que non foi de Pasarelas, que non foi aos Penedos, que non conoce ese, que non valora o que temos. Ao final pasa que deixamos un pouco, está aí e deixámoslo que paga outra xente. Intentamos que podéis, porque o paga outra xente, nadie se impón a facelo. Eu fixen o Camiño dos Faros, a conocen sitios que non viría polo Camiño dos Faros. Só o Camiño dos Faros, conheci un montón de sitios que son impresionantes, que son bonitos, e que se non fixaste do Camiño dos Faros, vos recomendo facer. E que me cabrea cando vexo que non poden ir adiante esa asociación que foron de 5, que somos moitos, ou que hai moita xente que quere pillar este camiño, e por as administracións non vai adiante. O do Montepindo, outra cousa máis, que diz que desde aí nació Galicia. Esta xente non o sabe. Hai estudos xeolóxicos que dicen que nació Galicia. A Cascada do Ézaro, a única ferventa que cae en mar de Europa. Son cousas que son títulos que son impresionantes, que calquera outra parte do mundo a xente faría de eso o seu punto de interés, como mencionou Jorge antes. Eu apuntaría dúas cousas importantes. Participei fai pouco nos foros de turismo da Deputación e todo o mundo falaba ao redor da figura do técnico de turismo, non? É verdade, sí, que tens que ter técnico de turismo, pero dá a casualidade que en todos os concellos só hai un concello da Costa da Morte, bueno, dous, se metemos Carballo, que teñen un técnico de turismo todo o ano. O resto non o ten.
sea, por tanto, como vamos a traballar sobre un turismo cando, claro, contratamos precisamente con subvencións da Deputación durante 3 meses a 3 persoas, unha persoa que o único que está facendo é repartindo díticos, porque se non hai unha estrategia e non hai unha planificación, que vai a facer unha persoa durante 3 meses traballando neso? Aquí, no foro, titas experiencia, perdón, Ricardo, titas máis experiencia casi que ningún, porque na cadena SER anos e anos, terás que decir en algún momento por que non se fai un foro de alcaldes da Costa da Morte, porque se ti trabachalos a todos, coñeces perfectamente o problema mellor que casi ningún de nós, terás que decir en algún momento, cal é o problema para que iso non se concrete? Pois eu creo que excesos de localismos, de marcos na cabeza. Estamos falando de que a estrutura que temos en Galicia agora mesmo dos concellos é de fai 200 anos nada máis. Sin embargo, está arraigado. Que non ten que borrar? Como se borra que non ten que borrar? Ostras, mas estás facendo a pregunta do millón. Se pregunta bien, está un foro. Claro. Na base de iso que xa se comentou aquí, está a educación. Porque cando eu falaba antes de construcción de capacidades, me estaba referindo tamén non só a ciudadanía, senón aos alcaldes, a xente que normalmente ocupa posicións ou sempre opta a ocupar posicións no ámbito da política. Agora estamos preparando unha proposta para a Comisión Europea para traballar en temas de transición enerxética e o objetivo precisamente é ese, crear un corpus de coñecemento e dinamizar a colaboración entre administracións, entre a administración, neste caso regional, como se define en Europa, e a administración local, e crear instrumentos ou ferramentas que permitan activar esas formas de gobernanza colaborativa. E aí vou ao tema dos localismos, de aí, porque as diputacións, por exemplo, podían redefinir as funcións que se teñen, moitas veces duplican as que ten a Xunta, non ten ningún sentido duplicar actuacións, para facer ese papel, ese papel coordinador, para facer ese papel de formación, de instrucción, de transmisión de capacidades ou de creación de sensibilidades, de cooperación, para traballar entre concellos conjuntamente. Un tema como o Camiño dos Faros, que tamén non ten sentido, un movimento que sale da raíz das comunidades, das asociacións, pois é paralizado nas administracións locais ou regionais, porque non hai unha conciencia de como algo que xurde de maneira natural, que se consolida de maneira natural, co esforzo da xente, se paraliza no ámbito da política. E se paraliza moitas veces por descoñecemento, por falta de sensibilidade, porque non hai unha operatoria mental que si hai na ciudadanía, que si hai un reconhecemento de respeto do territorio, de vivencia da natureza, de convivencia humana, de relacións. É dicir, unha serie de cosas que os ciudadanos valoramos, e, sin embargo, os políticos, por acción ou por omisión, pois están impedindo que se desenvolvan. Falta a sensibilidade de comarca. Non hai esa sensibilidade de comarca. A Diputación, por exemplo, ou entidades como a Neria, por exemplo. Onde está a solución? En un modelo Neria ou a Diputación? Os grupos de desenvolvemento rural, os grupos de acción costeira estaban cumplindo este papel, me parece, non? Sí, deberían estar facendo esa función, e tamén o GAL, o Grupo de Acción Local Costeira, pero eso non deixan de ser entes que son efímeros, que están durante un tempo determinado xestionando uns fondos europeos que foron para os que foron creados, pero eu creo que o problema fundamental é esa, a falta de sensibilización de comarca. Os alcaldes só mandan no seu territorio e non mandan nos outros, a pesar de que pode haber algún que poida ver o seu concello como parte dun territorio, pero a imensa maioría non. A imensa maioría mandan nos seus límites, nas súas fronteiras, cos seus marcos, e claro, non interactúan. E iso que a día de hoxe poderían incluso interactuar, porque se vemos o mapa político da Costa da Morte, pero tamén non deixa de ser algo circunstancial, que é algo de agora, dentro de 3 anos volve a cambiar, e hai outros partidos políticos que xa liamos máis aínda, se cabe. Por tanto, eu creo que mentras a estrutura ou non haya un organismo, no seu día foi Neria fixe un gran traballo de divulgación polo territorio e pola comarca. Neria, diluíuse, non vayamos a falar da asociación agora, pero agora temos un xeo destino administrativo, que está coordinado e está desenvolvido pola Xunta de Galicia. Por tanto, o que temos que facer é pelexar todos nesa dirección, pero cal é o meu sentimento? Que desafortunadamente non se está facendo. Fíxose porque non quedaba outra. Galicia dividiuse en xeodestinos, dividiuse
cando a nós se nos dixo como queríamos o noso seu destino, ninguén opinou, ninguén dixo nada, e por eliminación foi o último seu destino de Galicia, e quedaba Bergantiños, Soneira e Fisterra, e a administración tuvo fácil. Pois xa temos un seu destino que se chama Costa da Morte, pero cando tuvemos que decidirlo, non o decidimos, nin aportamos, nin opinamos, o sea, se nos impuxo por inanición, que é curioso tamén, que é curioso eso, non? E agora temos ese destino, pero é tan curioso que esa inanición ven a demostrar precisamente un pouco interés, porque o lógico sería, ostras, vamos dar unha ferramenta dentro da Xunta, dentro da administración autonómica, vamos a crear o seu destino que nós pensemos que é o mellor. Non. Fui por eliminación, fixeronse todos, e ao final quedaron as nosas 3 comarcas. Por tanto, falta ese sentimento que si temos localista, e é curioso, estamos falando de 200 anos de concello, nada máis, 200 anos, e que rápido se arraigou eso no noso ADN, joder, de decir que son de aquí e son contrario ao veciño de enfrente que é de outro concello. É terrible eso, e mentre non superemos eso, temos un paso fastidiado. É que igual se viñe de... Sí, pode que viñese de antes, non? Pero bueno, sí que é certo de que eu creo que ese é o gran hándicap. E agora, que estamos facendo por ese seu destino? Non estamos facendo nada. É máis, os rumores que me chegan é que hai moita xente que non se sente identificada, que xa non lle gusta, que quixera outra cousa, pero quixera outra cousa, pero de que me estades falando? De volver a empezar outra vez, de perder outros non sei cantos anos? É a ferramenta que temos, non actuamos no seu momento, non decidimos, pois vamos a asumilo, vamos a traballar nesta dirección, e, obviamente, apoiar e traballar, pero non vexo ese... Falo como físico ahora, sí. Creo que falta establecer un sistema de referencia. O sea, un sistema de referencia que, de certo modo, que se deposite por lo menos a guía para esas cosas, ¿no? Que falo tanto de riarle no turístico como, por exemplo, para arreglar o tema das augas, ¿no? O único precedente que hai así máis exitoso é o que fixo o alcalde de Dumbría no seu momento, que conseguiu unir a varios dos concellos da zona para facer unha canalización de auga que está ali posta no Ézaro, que é o sistema de auga que, vamos, foi pioneiro no seu momento, é unha das principales obras que se fixeron, digamos, de ordenamento, é que está da rede de auga a unha zona bastante ampla, non? Mancomunando varios concellos, pero foi a única vez que se fixou eso. Por necesidade imperiosa, porque había que facelo con unha mancomunidade. E foi traumática a creación desa mancomunidade. Tan traumática como que sigue existindo e non se dotou de ningún contido máis que non fose o da auga. E xa tiñamos aí outra estrutura creada que non se utilizou. Falta esa referencia, falta referencia. Fui obrigado, outra vez máis, o da mancomunidade da auga. Damos conta o traballo que nos costa traballar en equipo. Pero eso non irá adiante porque o resto dos elementos aí non verán beneficio do que se fixo. Porque se todo o mundo, decir, claro, o que non pode pasar é que se faga unha estructura macro, non? E que ao final sale beneficiado, pois, X persona, o que concello, o que sale, frente aos demais que non obteñen beneficio. Entón, se repartes para todos, eu creo que ao final a xente dase conta de que xogou. Eu creo que sempre hai que ir facendo ou ofertando estas novas estructuras máis macro, pero mostrando os beneficios tangibles a todos os que están aí. Se solamente salen beneficiados, un exemplo, cara a Fisterra, todo o mundo vai a favor de Fisterra, todo vai, todos os máis beneficiados son Fisterra. Pois non, habrá que facer que tamén os beneficios que ali repártanse cas outras partes. É que pesan. Ten que haber modelos nas que podes crear estructuras máis grandes con os elementos e que todos se reparten, todos os elementos salgan beneficiados e incluso que os elementos non perdan a identidade propia. O tema dos marcos, claro, pues, poden seguir mantendo os marcos, por que non? É coa mesma identidade, pero hai unha estructura superior que engloba todo eso. Que beneficia a todos. Claro, e que todos teñen que sacar beneficio deso. Senón, é claro que a xente vai sempre tirar e vai querer seguir tendo a súa estructura e vai querer que o centro sea de referencia o teña eu, claro, porque é o que leva máis beneficio. Aquí é onde eu creo que fallamos máis, fallase máis en saber transmitir e ser generosos, en este caso, ser generosos para que todo o mundo reciba os beneficios desa estructura, non? Pero creo que hai viso posterior, e que o curioso desto é que eu creo que os beneficios, no caso da auga, que me curioso a mí o Pepe, era algo que seguramente tiña rechazo ao principio, e como foi imposto,
a xente cabreouse ao principio, pero co tempo acabou vendo que eso era positivo, non? Ese é o problema, non? De que a xente só se vai dar conta a posteriori, a priori nunca se vai dar conta. No, incluso foi traumático, porque se obligou a pagar aguas do Pindo que nunca pagaban, que a tiñan gratis, e orixinou un conflito tremendo, incluso con antidisturbios, e cosas disto, porque claro, non entendíamos do Pindo, porque ao facer eso, agora tiñan que pagar eles e repartir a súa auga, que pensaban que era a súa. Bueno, eso era algo tan endogámico, que moitas veces é moi difícil de trasladar. Bueno, no, simplemente quería comentar na mesma línea de, a ver, Ricardo falou da indefensión aprendida, nunca escutei a Ricardo, me encanta, que é aprender a ser pasivo, ¿no? Que eu tenho un problema aquí, ¿no? Que, claro, que ainda que milloremos o que temos, que pode ser o turismo, o sector primario, ¿no? Creo que Ángel mencionaba que non podemos vivir só deso, hai que buscar unha evolución, unha mellora, ¿no? Porque se nos estancamos, a mellor estancamos nós, pero o resto do mundo non, ¿no? Entonces, eu ao principio fixen aquí unha defensa de traer temas de digitalización, temas de, ¿no? Porque é unha rama sobre todo de mellora que non require unha inversión moi grande, ¿no? A facer análisis de datos e tal, e podese facer aquí tranquilamente, sobre todo se se especializa en temas que teñen impacto aquí pola capacidade de desenvolver esas tecnologías con experiencia de aquí, ¿no? É por poñer un exemplo, pero o que están de alguma forma poñendo encima da mesa é buscar formas de mellorar a terra, ¿no? De traer cousas novas ou aspectos novos que ahora mismo non temos, pero que serían sinerxéticos porque temos ahora mismo, de alguma forma mellorar tamén por esa vertiente. Nos conta de que arrancamos dun presente e en vez de ir cara ao futuro estamos indo cara ao pasado, ¿no? Sí, estamos indo cara atrás en busca de cal é tamén a verdade, non? Para localizar cal é o problema e intentar solucionalo, non? Para iso hai que saber cal é o problema. E a verdade é que non é fácil e tamén sería encomiable que fóramos nosos que atopáramos esa solución, non? Pero vos, eu creo que algo que considero impensable sería tan difícil convencer a sociedade da Costa da Morte e os seus políticos de que non somos ninguén así e que deberíamos estar unidos e que debería haber unha unión de concellos. Vos credes que eso... Bueno, eu parto da base que creo que é inviable. Educación desde nenos. Educación, sí, pero Ángel, esa educación desde nenos agora mesmo non vai nesa dirección tampouco. Se fora nesa dirección eu esperaría, sería paciente, pero non estamos educando nesa dirección. Haberá que educar as rapaces desde o seu en conceptos, en valores máis que en coñecementos, en valor de solidaridade, en autoestima das cousas que temos, no valor da cultura, en tantas cousas. Entonces, a mí tamén, por eso eu remataba antes dicindo aquí o tema todo, ao final é educación. É o que me parece. Eu estou no tema dos valores, deixas decir unha cousa, Cristina. Eso é evidente, porque no Estudio Mundial de Valores que dirixiu Ingelhardt, un sociólogo, precisamente en Galicia, destaca, un análisis que levou a cabo o Xosé Luis Veiga, catedrático de Sociología da miña universidade, destacou que os galegos puntuaban baixo no valor da cooperación, colaboración, e claro, isto é unha exigencia que ten que ter unha traducción, en cambios de comportamento, programas, que non podes traballar nun mundo ou falar de progreso nun mundo que non coopera, que non colabora, que todo é competitivo, non? E ti, na túa rama, ti ves que existe esa tendencia a evolucionar a cooperar ou seguimos na mesma liña? É moi lento. Pero ves que evoluciona, ti ves evolución? Evoluciona moi lento. Haberá que propiciar o cambio. Hai que propiciar eso. As cousas haberán que ponerse con elas, non deixar así unha mesma dinámica. E como se propicia o cambio? Con opinión, conseguindo unha opinión de base que favoreza o cambio. Dá a impresión de que máis doado que vai de baixo arriba, como pasou con Rodillos de Faro outras iniciativas, que de arriba a baixo. Mira, hai unha cuestión, eu, polo meu paso polo Parlamento, que eu agradezo moitísimo ao partido que me permitiu estar aí ese período. Aprendín tamén os itinerarios, non? Que levan a toma de decisións.
Eses itinerarios tamén están infraexplotados desde Galicia, desde a Costa da Morte en particular. Eu teño acompañado a alcaldes e a autoridades por ministerios, por lugares onde se toman decisións, e ves que a xente está un pouco perdida, non? De como é o ciclo de unha decisión. Por outra banda, bueno, eso cando se goberna. Cando non se goberna, como se fai presión? Como os diputados estamos recibindo continuamente líderes de asociacións, líderes que se organizan de múltiples maneiras, ¿no?, para escoitar problemáticas concretas. Por exemplo, para discutir a modificación da lei de educación, estamos recibindo colectivos, ¿no?, que se preocupan por temas de opinión de educación, por definir influencias, ¿no?, en materia educativa. É dicir, todo tipo de asociacións que teñen que ver coa educación, todo tipo de ideas, ¿no?, a través de como se organiza a sociedade, son recibidos por distintos partidos políticos, ¿no? E se o tema o montas con certa entidade, pois incluso somos capaces de organizar unha recepción multipartidista, ¿no?, para dar as opinións, para tratar de recoller unha idea e incorporarla como unha enmenda nun texto que se este discutindo nese momento no Parlamento. É dicir, todas estas cousas, claro, que temos a ocasión de coñecer, de saber como son, bueno, pois os nosos líderes teñen que estar en Madrid pedindo entrevistas para facer chegar ideas, para transmitir, ou polo menos crear algún sistema que permita trasladar, ¿no?, as nosas ideas pues, a través dos nosos representantes. Pero como eso, na maior parte dos casos non funciona, porque os partidos, bueno, no caso galego, como están tan desunidos, pues, é moi difícil, ¿no?, ter un peso. Entón, tens que ir ali, utilizar todos os resortes. E os resortes que dá a administración pública, a política, para influir en decisións, para facer lobby, ¿no?, que facer lobby, o sea, non é outra cousa que influir nos políticos, ¿no?, con ideas que tens que demostrar que son compartidas, ¿no?, pola poboación, que son compartidas polos principais actores, ¿no?, de unha decisión. Entón, todo isto é un camiño que hai que facer, e que non se fai. Eu, ali, cando estaba ali, estaba recibindo organizacións e colectivos todos os días, pero casi non recibía ninguén de Galicia. Entón, dixo, que pasa aquí, non? O sea, aquí hai un descoñecemento. Temos o entorno, temos a materia prima, temos os líderes para ir ali. Home, Ricardo fixo eso. Eu fui un dos que fui da man de Ricardo a facer lobby. Sí. Vamos a decirlo tamén así, porque eu teño que decir a Ricardo que, bueno, estuvo moito pasando por aquí, diputados da Costa da Morte de Madrid ou algún, pero ele vinlle un traballo de... Eu creo que, bueno, nesta época é o segundo. Pepe Oreiro de Carnota e... No, é Camaño. É Camaño, sí, perdón. Tres. Pero con Ricardo bien como era a base do lobby, non? E realmente é máis efectivo do que parece, porque vas ali, e de repente vas con un diputado do grupo de goberno máis, e lévate aos directores generales, non? Entón eu comprendí o que ti dis. Eu desconocía eso hasta que eu fui facer contigo. Vas ali e accedes a persona que ten o poder. Os políticos locais saben eso. Pero además, pero que os políticos están para eso, para recibir a xente, a colectivos, a representantes, a alcaldes. É a súa en plan americano, pero eso... Non é dicir que levas un amigo, levas unha persona, non, que é a súa función. No, pero aquí, perdón que me meto no medio, unha pregunta sería, un resultado deste foro podería ser que habería que xerar pues non sei, algún comité en algún lado para que fixera presión nos diputados galegos en Madrid? Podría ser un resumo da conclusión do foro, que se creara, pois, que se instara a formación dun grupo pois, polipartidista que levase pois, unha especie como de documento a verse cos diputados galegos en Madrid? Podría ser un resultado deste foro, pregunto? Pode ser. Con 5 ou 6 puntos? Ademais, sería factible, un dos resultados factibles. Bueno, respecto a esto último, vou empezar por o segundo e logo por o primeiro en relación a algo que decía Ángel, que me parece fundamental. Por o segundo, bueno, na miña experiencia dirigindo o Instituto de Patrimonio Cultural de España, eu me di conta dunha cousa, que estos lobbies pequenos funcionan moi pouco se non tes unha forza política detrás. Eu, por exemplo, me vim obligado a meter toda a pasta do mundo con Le, que ahora está na cárcel, en este edificio catalán que metemos 22 millóns, porque Zapatero necesitaba
6 diputados de Esquerda Republicana, e durante ese tempo eu invertín, eu que tiña 300 millóns para toda España, invertín o 42% en Cataluña, por obligación. Non hubo lobby posible. E só a voluntade de César Antonio Molina, teño que dicir, por que patrimonio da humanidade a Torre de Hércules? Por César Antonio Molina, porque foi ministro, se non fora ministro non era. Eu mismo metín 700.000 euros en Muxía, que nunca se metería, porque decidía eu a pasta con o meu arquitecto. É dicir, se eu non fora de Muxía, pois o Santuario da Barca estaría como estaba. Entón, eu penso que o problema é moito máis inmediato en canto se refire á forza política que podes ter ali na representación. Estamos vendo no caso, pois Ana Pastor e logo Pepe Blanco foron ministros de obra de fomento, pois fomos que fixeron provocar un avance no tren rápido de Madrid a Galicia. É dicir, pero nos lobbies a esos niveles creo moi pouco. E logo quería abundar no de educación, que eu estou totalmente de acordo contigo. Non hai un problema na Costa da Morte, que penso que Pombo tamén traballou nesto, que é o problema da memoria. É dicir, hai toda unha tradición etnográfica que se perdeu, que se está perdendo, e as últimas generacións, por exemplo, unha cousa tan elemental como é que vende, que é o concepto de romería. Eu podo dicir, aos familiares que teño, que en 4 días de romería en Muxía salvan a temporada, salvan o ano, a nivel de hostelería. Ben, que significa eso? Significa que ti estás vendendo algo, unha especificidade, unha singularidade. Ben, eu creo que recuperar esa memoria é fundamental, e eso sí se pode facer cos poderes locales, é dicir, cos concellos, etc. A Costa da Morte ten que recuperar a memoria, que a ten perdida. É dicir, a memoria de que? De toda a súa herencia etnográfica. E iso é algo vendible, é algo que é posible vender como singularidade. Evidentemente, chegamos ao que dicías ti, que é que fai falta para eso, de educación. Claro, que a xente nas escolas se transmite agora o seu, recuperar o orgullo do seu, a importancia de recuperar, é como a única maneira. Canto a dos lobbies que decías ti, eu entendo que eso sí que entendo, evidentemente, que hai grandes brochazos, non? De brocha gorda, non? Pero nas cousas que son de pincelada pequena, ti crees que aí esos lobbies non son efectivos? Hai institucións que podían estar cumplindo un papel máis claro, como por exemplo as federacións de municipios, Federación Galega de Municipios, ou outras entidades a través das que, bueno, nos podemos organizar para chegar a elas e facer que tamén fagan ese lobby sobre Madrid, porque a decisión depende de Madrid, pois sobre Santiago si a decisión é da súa. Eu creo que a mellor o que hai que sacar o látigo para as institucións que, bueno, que podían facer máis do que fan, non fan. Hai que crear estructuras novas. Sí, que se poden ser eficaces. Bueno, nós temos un caso con Euro, foi un problema de la Barca Pose, non? E Eduardo Condal, non? Pois eso foi unha declaración de apoio do Parlamento de España e conseguiuse rapidísimo, foi unha iniciativa de Ricardo, por exemplo. Sí, ten un valor institucional. Un valor institucional, non é coste casi cero, pero un coste baixo, entón eso sí que aí eu creo que pode haber acceso. Nas causas grandes, evidentemente non. Pero creo que mellor nas cousas de pequeno matiz, porque aquí falamos de cosas de pequeno matiz. Sí, seguramente. E logo hai tamén, eu creo que a parte emocional, non? Esa parte emocional, a mí me chegaron unha vez unhas monxiñas con, bueno, este é unha anécdota que casi prevaricadora, unhas monxiñas catalanas con unha cerámica que facían elas pedindo axuda para un convento. Bueno, pois esa parte emocional funciona porque logo lle das 200.000 euros nunha subvención que non son nada. Claro que funciona a parte, na pequena distancia, a parte emocional, claro que funciona, non? Eu poñería unha nota de certa esperanza fronte a esta idea da baixa autoestima que ten a cidadanía nesta comarca, e é a chegada de persoas de fora que deciden vir a vivir aquí.
que xa é unha realidade, non? Porque de aquí está marchando a xente, certo? Porque hai a idea de que o que queda aquí, o que permanece aquí, é un fracasado tamén. O que quera mellorar na vida, profesionalmente, que ten que marchar de aquí. Existe na sociedade un pouco esta idea, non? De feito, moitos dos que estades aquí estades traballando fora, pois porque aquí non hai oportunidades, non? Ten unha base real. Pero está chegando xente de fora a vivir, de moitos países europeos, xa non son xente que veña a traballar pois, nos servizos ou de baixa cualificación, sino persoas que elixen o que dicía Ángel Carracedo, que elixen como os precursores o mellor deste futuro residencial que poderíamos ter, de que veña xente aquí a vivir pois porque quere unha calidade de vida e outro estilo de vida, non? Entón eu creo que hai que contar con eles, porque moitas veces os que veñen de fora valoran máis o que temos nós aquí que nos mesmos, non? E hai varios casos en moitos lugares, bueno, hai artistas, hai profesionais, hai artesáns, hai moito tipo de xente, non? Bueno, unha parte da arquitectura, da recuperación da arquitectura nos povos da Costa da Morte, a los gran estranxeiros que veñen, que son os que comezan as restauracións e apostan valor da arquitectura popular, claro, que é demencial, é dicir, se produce con estranxeiros que chegan e que están recuperando moitas aldeas. Por exemplo, no Concello de Mexía, moitas aldeas, a recuperación da arquitectura a fan estranxeiros. Sí, sí. E logo aquí somos moi miméticos, vemos eso e, ostras, mira o que fixo, pois eu vou facer o mesmo, non? Sí, sí. Eu vou comentar no que diste, Antón. Efectivamente, creo que hai unha oportunidade interesante a hora de facilitar eso, ¿no? Que a xente que quera vir a vivir aquí, que sea capaz de encontrar un ecosistema no que poda vivir, traballar, ter acceso á saúde, a fibra óptica e cosas así. Eu creo que aí podemos facer cosas, porque só le falaba das megatendencias. Unha das últimas megatendencias é esta necesidade de economía de cercanías, ¿no? Curiosamente aquí estamos moi ben posicionados para ese tipo de economía, ¿no? Hai un sector primario forte que se pode aproveitar moito para decir, bueno, eu vou a vivir a Costa da Morte, pois como hai tantos recursos naturales nesa zona e prezos baixos, que iso é moi importante. Hai espazo, hai unha beleza natural, hai a xente que é cálida, é un tema moi atractivo que se pode aproveitar, pero hai que dar pequenos pasos tamén para a xente que quera traballar aquí, que pode, ¿no? Comunicacións e tal, hai cosas que se poden facer aí. Pero é unha oportunidade. É tamén limitar a burocracia. É burocracia, verdad, sí. Por exemplo, eso que pues levamos 20 anos fora, ¿no? Entonces tamén temos esa sensación esa de xa non ser de aquí, tampouco ser de ali, ¿no? Que ves para aquí, comparas, estás ali, comparas. É unha das cousas que nos perturban moitísimo é chegar aquí e ver a cantidade de burocracia que é necesaria para un trámite que mellor alá o facemos en un día. Entón, ese ter que esperar por un permiso 2 anos, ou ter que falar por ayuntamiento non sei cantas veces, que non podas facerlo online, todo eso, de alguna maneira, é algún problema moito máis grande, debería poder alixerarse para que todo, desde os emprendimientos hasta a vida cotidiana das persoas foron moito máis sinceras. De feito, nesa idea hipotética dun macroconcello, ¿no? Unha das apostas que se podería facer incluso como exemplo plantilla por resto de Galicia ou por resto de España sería unha hipereficiencia administrativa, porque todo o proceso hoxe en día seguro con poñerlle atención e poñerlle un mecanismo de automatización podes reducir tempos en 30, 50, 70%. Pasa que a nivel administrativo hai reticencias e tal, pero sería unha cosa moi interesante. O concello máis eficiente de toda Galicia, de toda España, para tramitar aspectos que non requieren tanto aspecto burocrático, además de automatizar un fluxo de traballo que a mellor hoxe en día é moi manual e moi tedioso. Ben, vamos a facer unha pausa breve, porque entre que as vexigas aguantan o que aguantan e tal, e temos que tirar un pouco as pernas, vai haber un piscolabes moi cortiño, 10 minutiños, vamos ao baño e volvemos e recuperamos este foro, as conclusións deste primeiro foro, que espero que estedes a metade satisfeitos que a mí, porque se xa estades a metade satisfeitos, eu xa me dou con canto nos lentes, bueno, fantástico e a verdade é que é un luxazo tervos a todos aquí.
Depois, os que non coñecedes Vela Fisterra, podemos meterle un vistazo por atrás, por a tarde se queredes, ou se non vimos noutro momento. É certo de que temos un xantar reservado para todos, aquí neste restaurante que está aquí ao lado, que é o Trebón, que é, digamos, o Tira do Cordel 2.0, porque é da familia do Tira do Cordel, e Diego toda a vida facendo peixe na brasa e domino perfectamente. Se me permitides, con unha confidencialidade, que ainda non temos prezos. Tira do Cordel, ten o mesmo produto e a mesma materia prima, por tanto, ademais non hai nin que coller o coche porque xa está aí ao lado, xa saímos en amor e compañía. A verdade é que me dou moita mágoa non interrumpirvos agora neste momento, porque sei que este momento de intercambio de experiencias aí arriba tomando un pincho ou un auga son tan enriquecedores como todo o que estamos o que podedes contar neste foro. Por tanto, se vos parece, vamos a rematar o foro con as conclusións o máis rapidamente posibles e fomentamos que esas interaccións múltiples e transversais que estaba destendo, pues que se sigan mantendo. Por tanto, retomamos o foro xa co capítulo de conclusión, son 1:30, e David, atreves a comenzar ti tamén? Me dicía, jová, se empezo eu, é unha responsabilidade. Digo, sí, pero eu sei que ti isto o tes mallado. E a tranquilidade de saber que o traía mallado. David, comezas ti? Bueno, a ver, non tiña pensadas as conclusións así, pero vou improvisar un poquinho. Sí, non, improvisa todo o que queiras, porque a conclusión sí que era algo que non se podía ter preestablecido logo de escuitarnos a todos, ¿sabes? Vale, a ver, a primeira conclusión é que estamos nunha bisbarra na que efectivamente estamos todos moi orgullosos dela, todos vemos as cousas boas, tamén as deficiencias que pode ter, non? Entonces, as cousas boas toca sacarlle partido en diferentes eixos, e as cousas que non son tan boas, pois toca melloralas, non? E a cuestión é como se pode mellorar eso. Eu, con conclusións específicas, saco quizá un par delas. A primeira é a necesidade de combinar tanto aspectos de educación, mencionarse políticas de choque, un diálogo, ¿no? Unha conversa social para acabar con esta mentalidade un tanto localista ou minifundista que non se entropece un pouco que é a mellora da bisbarra. Entón, aí poderíase falar de macrocomunidade ou macroconcello, non sei moi ben como plantexarlo, e non sei moi ben como se pode chegar hasta ese paso de crear un, ¿no? Pero eu creo que sería interesante al menos evaluar cal serían os beneficios para toda a bisbarra da Costa da Morte de ter al menos unha voz única, ¿vale? A hora de pedir recursos, a hora de crear iniciativas que nos beneficien a todos. Eu creo que se vamos cada un por o noso lado, neste caso non nos beneficia en absoluto. E despois, quizá, no tema das oportunidades, a posibilidade de traer aspectos a comarca que sean sinerxéticos co que xa temos, ¿no? O sea, está claro que temos unha singularidade, Jorge falou moi ben do aspecto singularidade xeográfica, ¿no? Climática. Eu creo que aí eso temos que explotar un novo sentido, ¿no? Pode ser desde o punto de vista de turismo, a veces non é que chove moito, bueno, pues a veces falamos demasiado, ¿no? Pues hai xente que lle gusta a chuvia, hai xente que lle gusta a bruma, ¿no? Hai xente que lle gusta estar nun sitio con unha chimenea con leña e vendo paisaxe chovendo, ¿no? Por que non explotar eso no inverno, ¿no? O turismo non ten que acabarse no verano. Pero cando falo de turismo falo tamén de incluso a nivel falen de aspectos tecnolóxicos, ¿no? De digitalización, que nos iría moi ben, sobre todo de tomar partido aquí no aspecto de as características da Costa da Morte, de ter un tipo de vida moito máis sostible do que pode ter nunha grande cidade, ¿no? Aquí creo que temos todos os ingredientes para sacarlle proveito a eso, primeiro os que viven aquí, os que vivimos aquí, e despois incluso atraer esa xente que saliu, ese talento que emigrou, que pode volver, e xente nova que poda vir aquí a aportar, ¿no? A crear iniciativas e oportunidades, é un paralelo. Paco. A ver, por decir algo tamén é un pouco diferente, non sei hasta que este é diferente. Eu creo que a mí me gustaría mandar un mensaje de optimismo, por lo menos, ¿no? Porque soy de personalidad optimista.
cronista de nacimiento. Entonces, que el turismo sigue representando pues, una parte muy importante en la Costa da Morte cara al futuro, ¿no? Y que hay que seguir potenciándolo y buscando formas para mejorarlo, y ahí seguro todo el mundo aporta, o todas las aportaciones yo creo que han sido muy interesantes, pero insisto que esto no debe ser solamente turismo, es decir, hay que pensar en algo más que el turismo, aunque sea, insisto, pues el motor principal que tenemos en estos momentos. Y que eso, pues claro, yo creo que tiene que ir en la dirección de buscar motores que generen riqueza independientemente del turismo, y que eso es un reto, es decir, seguir tirando de los medios primarios de economía, de la pesca, de la ganadería, pues bueno, aquí no hemos hablado mucho de esos puntos, pero yo creo que hay que seguir pensando en general. A mí lo que me preocupa es, pensando en el futuro, cómo la Costa da Morte puede sobrevivir, ¿no? Y hacer frente a todos los problemas que nos vienen, ¿no? Con el turismo solo, yo creo que eso no es suficiente, por lo menos no da garantías como lo estamos viendo ahora, que España, joder, pues, sufre pues más que el resto de los países de su entorno, porque nuestra dependencia del turismo es muy grande en este momento. Y eso, pues a lo mejor una forma de hacer frente pues es también generar conocimiento, ¿no? Y generar estructuras que se muevan alrededor de conocimiento. Que eso después seguro que ayudará para que la gente, pues, junto a la educación, por supuesto, porque al final el conocimiento va asociado a la educación, ayudará a que se puedan hacer frente a todos esos problemas que se ponen encima de la mesa, ¿no? Que si el localismo, que si el feísmo, que si no hay cultura ecológica o de economía de sostenibilidad, todas estas cosas, ¿no? Entonces, yo diría turismo sí, pero pensando en otras acciones para conseguir que la Costa da Morte pues, pueda seguir avanzando. ¿Cómo valorarías este foro? ¿Cómo valorarías este foro? ¿En qué sentido? ¿Puntuación? No global, o que significa. A ver, creo que esto significa una oportunidad para que un grupo de vecinos, un grupo de vecinos de la Costa da Morte, pues nos podamos juntar y podamos cambiar en diferentes impresiones, ¿no? De alguna forma transmitir, bueno, por lo menos por un lado preocupación, ¿no? Porque está claro que estamos preocupados o esto nos preocupa, por otro lado intentar transmitir pues eso, ciertas soluciones o ciertas respuestas a los problemas que no nos conocemos o que nos identificamos. Antón Castro? Vamos a ver, nesta transformación que hubo nos últimos 50 anos que eu generacionalmente viví, porque son vello, no paso do sector primario, sector pesqueiro, avícola pesqueiro, pero eu falo do sector pesqueiro porque define moito esa conciencia de naufraxio da Costa da Morte, a un sector servicios que estaría marcado polo turismo. Eu xa defendía que é fundamental vender singularidade, un intangible que é un turismo cultural, no que todos creo que estamos de acordo, que pasa pola educación, é unha recuperación da memoria que me parece imprescindible. Saber de onde vimos, porque as dúas últimas generación non saben de onde vimos, perdeu o concepto de memoria, por tanto esa memoria non se pode vender, senón que o que estamos vendendo é un sistema homologado, internacionalista e non singular, non? Por exemplo,
a xente na Costa da Morte perdeu o concepto do que é unha romería. Xa non existen romerías, que era algo singular que vendíamos. Existen botellóns. E outra parte, frente a esa idea do feísmo e a destrucción arquitectónica dos povos, é dicir, a paisaxe como construcción cultural da natureza e, por tanto, da arquitectura, creo que temos que acudir a unha solución que non é intangible, que é física, é posible. E aí están as intervencións artísticas contemporáneas que se están facendo en todo o mundo para mellorar a calidade e a presencia estética dos povos. Pois o que fixeste ti, con un caso singular, con un mortuorio, pois convertístelo en unha obra que estuvo competindo na Bienal de Arquitectura de Venecia. Se pode facer eso a nivel da Costa da Morte? Por suposto que se pode facer, con intervencións artísticas. A intervención física, se eu lle propuxo un alcalde de Muxía, Félix, que ti conoces ben, hubo grupos de arquitectos en Galicia que o plantexaron, que é como podes recuperar unha conciencia estética no feísmo a través de intervencións puramente pictóricas, cromáticas. Eu collín a fachada de Muxía inteira e con un programa, con un ordenador, é dicir, crear combinacións cromáticas baseándonos na herencia de De Gestil de todos os constructivismos de principio de século, e podes mellorar a conciencia estética dun pobo e vendelo como algo singular. E iso é algo físico, non intangible. O intangible, repito, é a etnografía, o primeiro ao que aludíamos, que é a memoria. Fundamental, vender memoria e vender renovación física. E non é caro, ninguna das dúas cousas. Ambas as dúas pasa pola educación. E tamén pola educación dos perfiles políticos que temos que ter. Eu me queixo do alcalde do meu povo, digo aquí. Evidentemente, é iso que... Esta follón que hai agora ten unha base, non? Hai un follón aí... Ten unha base totalmente absoluta. Un tío que na época do coronavirus está encerrado e se lle ocurre plantexar a copia de un retablo. Cando dice falsificar, e nós temos experiencias. A Iglesia é conservadora, pero ten un nivel de inteligencia boa. Muxía, como moitos dos povos de Galicia que son finales de camiño, o 90% da xente que ven a Muxía ven porque ao final de camiño ve o santuario da Barca. Veñen a Muxía 250.000 personas ao ano. Esas crean un efecto multiplicativo na economía, porque temos que vender a cultura e a arte como un efecto multiplicativo, porque enchen hoteles, albergues, tascas e restaurantes. E iso é, digamos que é o que ten que vender a Costa da Morte, a cultura como un efecto multiplicativo na economía, pero hai que facelo de unha maneira razoable. Entón, dentro desa crisis que ti me falas, non ten que ver cas conclusións, pero pregunta de a postilla Jorge, curioso, un tío que se lle ofrece facer a copia de un retablo barroco, unha copia encargada a un artesano en 3D. É un proceso de falsificación burdo e terrible. E temos casos en Francia. Eu, cando dirixía Patrimonio, fun a Francia e vin, porque temos que aprender dos outros as boas cousas, non? Nos demos conta dunha cousa. Ti colles unha iglesia, é un plan que nunca entendín. Tiñamos un plan nacional de abadías, monasterios e conventos, que parece peregrino e que está pendiente en Galicia. Resulta os franceses con inteligencia, que fixaron? Reconvertíronos, os laizaron, os convertiron en laicos, e os convertiron xa desde os anos 40, 50 en hoteles, e os explotaron en términos culturales, algo que nós fixamos aquí en 4 ou 5 exemplos, pactando, facendo convenios con hoteles, co cual salvas o patrimonio. Ricardo antes falaba do patrimonio, salva o patrimonio e o convirtese en un activo económico, que tamén hai que facer aquí en Galicia, evidentemente, non? Bueno, eu considero que iso é fundamental. E logo hai unha cousa que non tratamos, pero que eu vivín, repito, debo ser o máis vello de aquí. Eu traballei de pequeno nun secadoiro de Conglio,
da familia. Xa non hai, hubo en Galicia máis de un centenar de secadeiros de cobre hasta os anos 50. Nos últimos 30 anos, os últimos que hai, están en Uxía. É unha industria artesanal que ten unha demanda, pero que se morre pola falta de axudas das propias autoridades galegas da Costa da Morte, é dicir, os modelos artesanales que funcionan e ainda siguen sendo productivos. Co caso dos secadoiros de cobre siguen sendo productivos. Unha industria que se establece a partir do século XVI e que ainda hoxe o centro que está en Aragón, o centro de distribución para toda España en Calatayud, é que vende como produto exquisito unha exquisitez que é o congrio curado. Ben, é un modelo singular, pero hai moitas máis industrias artesanais seculares na Costa da Morte que hai que defender, e creo que, bueno, eso toca non só aos particulares, sino tamén as institucións, non? É dicir, temos cousas que creo que son plataformas de subsistencia e que poden xenerar postos de traballo. É un atractivo tamén, porque un secadoiro, aparte de ser un elemento laboral, un elemento de traballo, é un elemento etnográfico, da etnografía material, que tamén podemos vender, non? E creo que isto é unha especificidade que ten a Costa da Morte. Gracias, Antón Castro. Jorge, mira, home de datos, empírico. Son cuadrado, entón vou a facer un análise DAFO. Debilidades, ameazas, fortalezas e oportunidades. Bueno, primeiro teño que decir que me encanta, se hai que pedir un titular, o de Antón Pombo de Galicia, o seu futuro da Costa da Morte será verde ou non será. Pareceme boísimo, o digo disso. Debilidades, pois estamos vendo que hai unha debilidade bastante clara que a falla dunha referencia. Hai unha referencia de acción política, posiblemente. Isto, evidentemente, non lle vai sorprender a ninguén, porque é algo que se leva falando na Costa da Morte 30 anos, pero vamos a decir unha vez máis, ¿no? Habrá que establecer unha referencia política que permita, entre outras cosas, por exemplo, ir a instancias máis elevadas a resolver pequenos problemas, que permita mancomunar certas cosas que están sen resolver, como, por exemplo, o tema das augas, o tema da fibra óptica, por exemplo, por poñer así casos de exemplo, ¿no? Que serían, pois, moito máis solucionables se enfocan desde unha perspectiva bastante máis amplia. Ameazas. As ameazas son as derivadas precisamente desta fragmentación. Pois son os exemplos claros, o camiño dos faros, ¿no? Porque ten problemas de homologación, simplemente porque falta de unidade nesas partes que estamos vendo, ¿no? As fortalezas. As fortalezas son a singularidade do territorio, a nosa beleza natural, ameazas, lógicamente, perder ese feísmo. Recordemos a frase que decía Antón Castro, ¿no? Que o feísmo é un cancro con metástase, ¿no? Que acaba, pois, destruindo todo o sistema, ¿no? As fortalezas, o vento, como dice, ¿no? O vento é unha das principais fortalezas. O noso clima, está todo o mundo en España a 40 grados, aquí estamos a 20. Iso é unha oportunidade absoluta, ¿no? Como non, a nosa posición xeográfica, que é tamén unha gran oportunidade. O sea, o rito xacobeo, en certo modo, posiblemente proceda deses caminos paganos que viñen aquí. Que somos un imán natural dende hai milenios, ¿no? E claro, as oportunidades son poñer todo eso en marcha. Claro, as oportunidades son poñer en marcha que o noso vento nos poda deixar dividendos máis dos que temos, que teñamos unha infraestructura, pois, de comunicacións digitais boa, que teñamos uns servicios básicos, por exemplo, estou falando da auga, bo, e claro, lógicamente, que isto se convirta, pois, na punto de referencia iconográfico que é, non? Para turismo e para outro tipo de aproveitamento que queramos ter, non? Moitas gracias, Jorge. Ángel Carracedo. A ver, eu non me gusta moito facer tamén así como fixo Jorge, análisis DAFO, estou de acordo con ele. Igual matizaba dúas cousas, pero, bueno, primeiro que gustaron moito as ideas e o debate, aprendi moitas cousas. Saíron aquí, como contou Jorge, debilidades que
que temos, é evidente, a falta de identidade que he comentado, esa fragmentación, este é unha debilidade, porque esforzos coordinados entre concellos da mesma bisbarra serían evidentemente moito máis úteis. Debilidades, un pouco son moi ligadas a temas de cultura, perda moitas veces de identidade cultural, o que comentabas, desde os secalleros de Cómbulo hasta todo, hasta romerías, hasta todo. O respeto ao medio ambiente, que é unha educación medioambiental mínima, e que ademais contrasta con todo o mundo desenvolvido. Estas son debilidades. A pesca, que non é sostible como está facendo, porque hai unha perda de recursos por sobreexplotación e por outros problemas que é constante. Non pode estar isto basado nunca máis no sector primario, na miña opinión tampouco no turismo. É que é certo que neste momento é unha das oportunidades por canto hai un cambio de modelo. Xa estaba vendo, pero gracias ao COVID expandiuse este cambio de modelo, xa é evidente. Un turismo moito máis ligado á natureza, moito máis ligado a cousas culturais, por iso é tan importante preservarlas e recuperalas, pasa a ter moito máis valor. Penso que o futuro non é tanto isto, sino atraer a xente que quera vivir aquí e darlle máis valor engadido. Pois é un modelo que me parece perfecto, porque é o que máis me gusta, que é o de a rexión de Victoria, porque ten unha extensión igual, unha problemática igual, e poden facer todo moito máis sostible, pero iso pasa por ter máis infraestructuras ligadas ás que comentabas de fibra óptica e todo, que eu teño tanto en Bugallido como en Louro, pero vamos, debe chegar a todos os puntos e quere estar aquí, que a xente venha a vivir, que quere vivir, cada vez hai máis teletraballo, máis cousas que se poden facer desde aquí. Eu igual con ir un día a Santiago chegaba, e o resto igual podía facerlo desde aquí, entón estaría dándolle valor aquí. Eu teño moita xente que traballo que está en Hawái ou que está non sei onde, que traballa todo con ordenador. Nos temos a máis datos na parte de xenómica, máis datos, envases de datos que poden dar para encher unha vida inteira, máis que os que non importa casi xa producir, pero claro, tens que ter infraestructuras para facerlo. O que se torna enerxético non o sei, non entendo ben, xa falarás ti, porque entendo que o que comentas de ser autosuficiente sea unha oportunidade, pero non vexo que isto reflicte nas estadísticas que eu leo, o que está pasando co coste da enerxía eléctrica, e non me parece unha cousa de impostos, sino porque tamén estuve mirando canto son as tasas. Efectivamente debería ser unha oportunidade, pero non entendo, non sei ben como iso se pode plasmar. En definitiva, eu penso que o cambio en todo ten que vir por man da educación, en todo, que favoreza todo o que falamos nun momento dos valores, da recuperación de identidade, da autoestima, de valores humanos que sabemos facelo, que temos que a propia nosa cultura é unha oportunidade impresionante, porque a solidaridade que temos é a hospitalidade, que é prácticamente única no mundo. Non creo que exista un lugar no mundo, isto é toda Galicia, pero tamén aquí particularmente, con tanto sentido de hospitalidade. Estes son valores inmateriais que non podemos perder e que dan unha oportunidade, porque aquí vívese moi ben. Os que viaxamos prácticamente todos nós, salvo os que estades en Boston, pero que queredes estar aquí ou alá, queremos vivir aquí e tuvemos todas as oportunidades de traballar ou vivir con moitísimo máis salario en outras partes do mundo. Por que vivimos aquí? Porque isto danos un valor e unha que non hai en outras partes. Eu non podería vivir noutra parte ca mesma calidad de vida ou sentimento que teño aquí. E nada máis, que se non poden falar, querido Pepe, non comemos o robalo, eu teño a María as 5 da tarde. Para pescar. Exactamente. Bueno, pois nada. Pesca sostín. Pesca, home, claro. De un en un. Pois é de un en un, ademais. De un en un e cando se deixa. Ricardo García, mira. Sí, bueno, pois, efectivamente, escoitando os resumes que ides facendo, pois é fácil
é fácil confluir, é difícil tamén extraer un pouco. Eu creo que moitos, prácticamente todos os que estamos aquí, podemos constatar que viaxamos fora e podemos ver que nós non somos diferentes a moitas persoas que viven en outras zonas do planeta. Por contra, temos visto que con menos recursos fan máis. Entón, iso deriva nunha necesidade de cambiar os nosos esquemas organizativos, de fortalecer a nosa identidade, como xa se dixo, de poñer en valor todo o patrimonio cultural e todos os recursos que temos, e traducir eso en acción política, e traducir eso en acción cultural, en acción social. Non sei se a mellor maneira é crear un órgano diferente, ou tipo Neria, ou tipo grupos como os que houve para a xestión dos proxectos europeos, pero algo é necesario facer, pero si se propón algunha estrutura na que toda a Costa da Morte poda estar representada, require que haxa un consenso amplio. Entón, o consenso é moi importante. Se non está apoiada esa estrutura por as persoas, por as cidadáns, por as organizacións, por os líderes sociais, políticos, académicos, intelectuais, pois esa estrutura nace morta, ou nace con moitas dificultades. Entón, ese consenso significa tamén facer certa cesión de soberanía, diría, non? Desde a perspectiva política, non? Como cando España se incorporou á Unión Europea, non vamos a analizar os pros e os contras, pero, bueno, se fixo unha cesión de soberanía. Determinadas cousas se aproban desde Europa, teñen aplicación nos Estados membros. Entón, eu creo que a pequena escala é un pouco o mesmo, non? E os concellos teñen que deixar de querer de actuar como se foran territorios con pequenos faraóns, non? Ou faraonas que lideran ese territorio ao seu antoso, a súa percepción, non? Do que debe ser o seu desenvolvemento, para pasar a ceder un pouco en pro do colectivo, do que interesa a toda a Costa da Morte. Entón, isto, preguntabas, este foro, que significa, non, neste contexto? Bueno, pues este foro pode ser unha iniciativa, pero necesitaría incorporar, non, máis empresarios, máis intelectuais, máis científicos, non sei, bueno, máis representantes do que hoxe a Costa da Morte, representantes que veñan dos sectores da burguesía, non, que tamén para cualificar e prestixiar, non, o movimento, porque o movimento pode estar moi prestixiado, porque estamos aquí sentados, podemos ser máis ou menos queridos, realmente somos moi queridos, non? En toda a zona, pero é necesario incorporar tamén todos estes valores que son valores aos que atende a cidadanía. É dicir, as persoas que teñen éxito empresarial, social, non? Bueno, pues son persoas que sirven como referencia. Entón, esas persoas teñen que estar neste movimento, nesta constitución, neste desenvolvemento. Eso é unha cousa, o valor do consenso, o valor do prestixio social que ten que ter a estrutura, no, que está baseada precisamente nese consenso. En segundo lugar, a mí gustaríame destacar como algo importante, precisamente todo o que ten Galicia que contribuye á formación da súa identidade, pois ten que ser posto en valor, non? O patrimonio, a herencia cultural, xa se discutiu aquí tamén, non quero repetir os argumentos, pero forma parte do que nos, e iso ten un valor, pero non só un valor romántico, sino un valor económico, como decías ben ti, un valor económico que se materializa en empresas, se materializa en actividade económica, se materializa en expansión por o mundo. As novas tecnologías hoxe permitirían facer unha difusión de todo este coñecemento que é desconocido no resto do planeta. Eu, cada vez que vou a Stonehenge, no sur de Inglaterra, para ver, pois eso, para un profano, máis que un cúmulo de pedras ali unhas en riba de outras, pero se estudias o que é eso, pois ten toda unha historia, non? É unha historia moi relevante. Entón, todo o Reino Unido e países do contorno visitan Stonehenge. Moito máis, pero non está valorado. Entón, Stonehenge é un punto de referencia. Non sei se é certo ou non, porque non son experto na materia, pero se di que Stonehenge está no centro xeográfico de moitos outros edificios, non?
de monumentos funerarios ou de conexión extraplanetaria. Non sei se é certo, non, ou foi unha construcción histórica que se fixo para darlle sentido a ese santuario. Bueno, probablemente hai partes certas, probablemente hai outras partes de marketing que envolven a... Pero bueno, o sea, tío, a Stonehenge é todo un acontecemento chegar ali. Ahora como está organizado, con todo tipo de bueno, o centro de interpretación, e, bueno, toda unha serie de cosas. Antón te estaba enseñando aos cónsules de Cuba o Castro de Borneiro. Claro, cada vez que vou ali, botan falta un montón de cosas, non? Botan falta un centro de interpretación, botan falta unha recreación, non? Do que é unha palloza antigua nosa. É dicir, botan falta todas esas cousas que vinculan ese castro con outros castros, con dolmen de Dombate, con outros dólmenes. É dicir, que vexas que estás enseñando só unha parte, non? Que non teñas que decir o que xa se ve. Isto é unha parte de todo un conxunto moi rico, non? En cultura castreña, en cultura funeraria, en megalitismo, e que a persoa, que o visitante, non? Pues, bueno, percibe que eso está organizado, que eso contribuye á formación da identidade dos residentes e dos ciudadanos da Costa da Morte. Que, bueno, que podíamos ser un centro de referencia para toda Europa. E non o somos, porque ninguén dá o paso, ninguén acaba de creer, seguimos plantando eucaliptos por riba dos castros, seguimos facendo auténticas barbaridades. E todo isto, bueno, ten que parar. Ten que parar, e iso significa que a estrutura que se cree ten que ser influencers, non? O sea, influir na política tamén, visitar políticos, visitar pedir audiencias, ¿no? Cada vez que se va a discutir unha normativa, unha proposición de lei para a protección do patrimonio, aí hai que estar presentes. Claro, fai falta xente dinámica, nova, que teña tempo para dedicar a isto. O Chipepe ten moito tempo, que tivo tempo para organizar este encontro, e bueno, personas como a ti pues poden contar con a colaboración de outros moitos, non? Pero que hai que parar esa dinámica autodestructiva, non? Que temos de ignorar todo un pasado que podía nos sacar de... O sea, ti preguntas a moitos galegos e a xente sigue pensando que este é un país que bueno, que vai despacio, que non ten moitos recursos, que somos menos que outras comunidades. Cando este país históricamente, o sea, estuvo por riba de calquer outro, non? No resto do territorio de toda España. Concretamente, se o ceñimos a Costa da Morte, pues temos unha parte importantísima de toda esa riqueza cultural. Tanto a cultura é unha dimensión relevante que non debe de estar allea das conclusións deste foro, é a protección cultural. Finalmente, bueno, o tema da enerxía, que, bueno, non vou estender moito máis, creo que xa se dixo un pouco todo o que se había que decir. Temos un recurso que move moitos millóns de euros e que hai que volver hai que replantear, hai que replantear a historia deste beneficio que supón para esta zona. Se citaron casos aquí, que poden ser aberracións de falta de conexión coa vecindade, coa comunidade, para instalar, para facer instalacións que se presentan en medio da paisaxe como invasores de algo que nós, precisamente por non ter un valor no seu momento, pois descuidamos, que veñen as empresas e arramplan acampan como queren. Por tanto, isto, bueno, é algo que debe de formar parte da conciencia nosa, da conciencia do que se impulse. Máis nada. Moitas gracias, Ricardo. Soli Sánchez. Sí, eu quería cerrar tal vez cas ideas con un par de ideas. Unha é que, como dixen ao principio da miña intervención, há unha serie de tendencias a nivel global das que nós non nos podemos escapar, non? E entre elas o riesgo que supón o cambio climático. O cambio climático para todo o mundo, aquí a zona vemos, por exemplo, os incendios, non? É unha das consecuencias, o
quentamento global como pode influir na sostenibilidade do recurso pesca na vida dos océanos. Entonces, creo que o futuro da comarca pasa pola conservación do patrimonio natural. En diferentes dimensións, desde a dimensión da xeración de enerxía, o patrimonio natural o que supón, desde o aproveitamento turístico, o que supón ter ese patrimonio natural aquí, até a atracción de persoas que queran vir a vivir aquí. O sea, ten que é un futuro verde, non? Aí tamén apoiando o que decía Antón. Pero tamén quería salientar que ten que haber vontade social e non só política para que poida aproveitarse este futuro. E creo que este foro pode ser un exemplo, ou pode intentar unha das labores do foro, non? Cando Pepe Amén falou disso, pensen, bueno, hai que empezar a crear masa crítica. Cando chegas a un certo nivel de que a conversación xa é compartida por máis persoas, espero que haxa moita xente nos mirando isto, xa tes ese nivel de masa crítica que é necesaria para facer un cambio. Entonces, creo que ten que repetirse esta experiencia e que cada un de nós tamén ten que levar este discurso a outros moitos foros dos que formamos parte para que esa conciencia de masa crítica empece a crear e poda xerar algún cambio. É iso, básicamente. Moi ben, Soli. Damián Álvarez. Pois, quero empezar dicindo que non estamos tan mal, tamén estamos todos moi orgullosos da terra que temos, do noso, que temos moitas cousas boas, non hai que quedarse co malo, que temos moita materia prima, gastronomía, identidade cultural que temos, que moitas outras regións non as teñen, ainda que este é algo desprestigiada, podemos traballar neso para que haya máis, que temos turismo, que creo que xa non é o futuro o turismo, senón que xa é o presente, xa estamos vendo que hai moita xente nas nosas costas, e que como dixestes, tamén non hai só que depender do turismo, hai que depender de outras cousas como a energía que temos cas eólicas, con o noso vento, cas nosas temperaturas, e bueno, creo que un paso adiante tamén se pode facer, como dixen antes, vendendo millor isto, sobre todo co tema do marketing para vendelo ben por todo. Bueno, de momento o pilar é do turismo, así que, bueno, aproveitemos isto, mellorémolo, sigamos en esos pasos, intentemos que Montepindo sea un parque natural, co Camiño dos Faros vaya millor, sea homologado, que veña moita máis xente, e que sea un turismo ecolóxico sin pasarse ca naturaleza pensando que é unha fábrica que se pode sacar todo e aproveitar ao máximo, porque tamén temos que ter cuidado coa ecología. E bueno, o que podo dicir de final, bueno, que estou moi de acordo con Ángel, que a maioría dos problemas poden ver solucionados coa educación, que é verdad que ten a razón toda do mundo, e que eso temos que traballarlo, e que esteamos máis orgullosos do noso, levando os nenos a todos estes sitios, dicindo que isto é moi bo, e non pensando que non temos nada. Que como dixen antes, moita xente da zona pensa que non, o que temos é algo normal, e que se vas a fora despois daste conta do bo que temos. Bueno, o modo desexo deste foro é que se leve algo adiante, que sacamos algo bo, e que valoremos máis o noso, que cuidemos máis o noso, que recuperemos tradicións. Non teño máis nada que dicir, pero quedar con eso. Muchas gracias, Damián. Antón Pombo. Pois agora sí que me quedei casi sin argumentos. A verdade que me extraña. Mira, tiña como iso da miña intervención, o escrito aquí, o concepto de masa crítica, xa me quitaches a idea. Pero bueno, a ver, vou contar unha anécdota. Hai uns anos, xa bastantes, celebrouse en Corcubión un foro, un pequeno simposio sobre os Fisterras atlánticos, e había representantes de moitos lugares de Europa. Penso que foi unha oportunidade única para debatir a problemática divulgativa, turística, de protección ambiental e, sobre todo, aprender das experiencias dos demais.
había representantes do Cabo Norte, de Noruega, había representantes do Lanzén, de Cornualles, de Inglaterra, do Cabo da Roca, Portugal, Pont-du-Ras, en Bretaña, Francia, e estábamos de aquí tamén. Bueno, pois este simposio, que creo que se fixo con fondos europeos, non había nin un só alcalde de toda a comarca, nin siquiera os que teñen algún promontorio singular que podían achegarse ali a aprender algo, non? Quedou en nada, como tantas iniciativas que se desenvolven, e entón, claro, isto me trae un pouco a colación a idea de reforzar a educación. Eu, por suposto, estou totalmente de acordo, pero isto é un proceso lento, que non sei se chegaremos a ver nós. Porque a educación, claro, unha xeración, dúas xeracións, estamos falando de 20, 40 anos para conseguir algo. Sempre cando se comece xa agora, que non vexo que se estea comezando. Porque non vexo que os rapaces de agora estén máis educados que os de hai 30 ou 40 anos respecto, por exemplo, a protección do medio ambiente, un pouquiño máis en algúns aspectos, pero tampouco tanto, non? Outro día falando con un asturiano, me dicía, claro, que Galicia, fíxate, non sei que, aquí en Asturias estamos moito máis avanzados no que é a defensa do medio, da nosa identidade, incluso algunhas enquisas demostran que Asturias, sobre todo a mocidade, son a xente que ten un maior sentimento de pertenza a unha comunidade diferencial, máis que os vascos e os cataláns, incluso, non? Cousa que non acontece en Galicia, non? E eu lle dicía, claro, bueno, vos tamén tiñades unha industria, tiñades unha minería, e é máis fácil ser ecologista cando un padeceu a contaminación, padeceu a... Claro, aquí como non tivemos ese desenvolvemento tan forte na Costa da Morte, menos aínda, porque a industria pesada aquí, a non ser a de Ferroatlántica, non tivemos nada prácticamente, pois costa máis adaptarse aos tempos que veñen, non? Que son, creo eu, os tempos da ecoloxía. Entón, pode que teñamos fortuna de que a moda, o mellor nos poñemos de moda. Xa estamos un pouco de moda, non? O que pasa é que a moda, pola propia definición, é algo efémero e sabe moito deso. Voluble, que se vende, que logo pasa e que hai que vender outra cousa distinta. Entón, é un risco, non? Tamén pode que aprendamos a paus, como aprenderon os portugueses, agora, cando se lles queimou Pedro Gao, ali, aquel lume tan devastador que houve, con 68 mortos, nun só lume, e o propio presidente da República saiu a decir que había que cambiar o modelo forestal. E nós que somos veciños non pusemos as barbas a remollar, nunca mellor dito, sino que, bueno, mala sorte que tiveron, pero nós, bueno, cos nosos sistemas de antilume, pois imos saindo tal do paso. Unha crise como esta actual ou a futura que pode vir do cambio climático, pois, ao mellor nos fai cambiar, pois, porque non queda outro remedio, non? Pero sí, coincido co tema de que para cambiar é necesario ter esa masa crítica. Somos 55.000 habitantes na Costa da Morte, moi pouca xente, de todo o que escoitei hoxe, a min a idea que máis me gustou foi a de Ángel, porque está fundamentada nun modelo que era algo parecido que somos nós, nos nosos antípodas, ademais, en Australia, e que o mellor podría ser unha boa solución para nós se somos quen de sabernos vender o paraíso, que sería que isto se convirta nunha área residencial de calidade medioambiental. Para eso hai que ter unhas dotacións, uns servizos tamén homologables, o que necesita xente que queira vir aquí a vivir, pero o vexo algo moito máis sólido que o que pode ser o turismo, non? Porque o turismo acabamos de ver agora que estamos poñendo todos os ovos no cesto do turismo e iso é moi perigoso, porque o turismo ten unha conxuntura desfavorable como a actual e se pode caer todo e quedarnos en albis, quedarnos sen recursos económicos e en ingresos, non? Entón penso que esa idea de potenciar a comarca como unha área residencial de calidade podería ser un bo futuro para a Costa da Morte, o mellor futuro, e aí aparecería máis a crítica. Xa temos a xente que ven aquí a buscar a calidade de vida, supónse que xente tamén formada e crítica e cuns valores, e reforzarían a xente que estamos na comarca que pensamos igual. Ademais hai que ter en conta que Australia, hai unha teoría de que Australia foi descoberta por un galego, Luís Báez de Torres,
según... O Estreito de Torres de Vasco, non? Exacto, non? América por outro galego. Cristóbal Colombo. Sí. No, pero sí que era un modelo con o que se podía dedicar. Sí, o sea, establecer un modelo, sería fixar un modelo para saber a onde ir, non? Fixar un modelo, e tamén, ao mellor, fixar unha referencia que sería que teria que cometer ese modelo, non? Moi ben, pois son as 2:15, unha hora fermosísima para, como bueno, iba a parafrasear un dos grandes da política daqui, que era alubantar a sesión. Non vamos a dar nomes para non ferir sensibilidades nin a familias. Para min é un verdadeiro placer estar con vos e ter a oportunidade de convivir, xa só crear este feeling con todos vos para min é moi importante, como moito de vos xa o tiña, obviamente, pero tamén me agrada moito ver como vos o vades a crear co resto da xente que está aquí, que non teño ninguna dúbida de que se vai a establecer un vínculo e que vamos a facer grandes cousas. Este é un punto de partida, ben é certo de que non se pode facer todo nun día, pero dito isto tamén hai que ser crítico. Eu xa estou canso de ver pasar tantos e tantos trens por diante da nosa porta, ese tren metafórico das 3 Cs de Corcubión, Carballo, Coruña, que nunca existiu e que nunca pasou por aquí, pero sin embargo sí que realmente, metafóricamente, pasaron tantos e tantos trens e non fomos capaces de coller ningún. Eso tamén é ben duro, non? E iso é precisamente porque non somos todo críticos que tiñamos que ser, aludamos as palabras, que as palabras de falta de masa crítica, porque somos excesivamente resignados e moi condescendientes. Supoño que nos irá nos xenes todo eso, e sobre todo precisamente por esa falta, non? De motivación, de tirar para adiante e movernos e buscar outro sistema diferente, que sí que se pode buscar, sí que é moito máis fácil copiar as cousas que non crealas de novo, non? E se xa existen, que pena non facelas, non? Pero, dito isto, eu creo que o principal problema que non sei se teñen en Vitoria ou non teñen en Vitoria é a falta de autoestima. Nós temos unha gran falta de autoestima e nós somos os peores prescriptores que ten Galicia. Bueno, salvadas as horrorosas excepcións, obviamente, creo que aquí non hai ningún, non? Pero a inmensa maioría da sociedade galega sabedes que ten unha gran falta de autoestima pola súa terra, e son os da fora os que veñen a poñer en valor. Cando chega aquí un turista, un peregrino, un amigo, un viaxante, chega aquí e digo, pois aquí non chove tanto, xa teremos nosa oportunidade de dicir, que sí, home, que sí que chove, e se non chove, pois fai dentro, home. E ademais aquí fai un frío, bueno, aquí non se para de noite. Ese somos nós, en esencia, somos nós. Algúns decímoslo menos, e depois cando nos veñen e nos din eso de non sabéis lo que tenéis, moitos cabreámonos, pero a imensa maioría da poboación ten que dicir que sí, que non saben o que teñen porque non teñen posto en valor os seus produtos, ou porque xa o teñen moi visto, ou porque ninguén lle dixo, joder, dende a masa crítica tamén da sociedade, como pode ser a universidade, como pode ser a formación, como pode ser os concellos, que valor teñen esas cousas que teñen aí diante, non? Como un centro de interpretación parecido do Stonehenge, non? Que non deixan de ser unhas cantas pedras, e cantas pedras non temos nós pola Costa da Morte que poderíamos ter en valor, e a verdade é que das un paseo por ali e se teñen un día inteiro e marchas sin coñecer todo o Stonehenge, casi, non? E iso, de algunhas das cousas, pero e de algunhas se necesitan grandes inversións, pero de outras non. E falábamoslo con David e con Sole fai uns días. Somos o paraíso, somos paraísos de moitas cousas, pero o paraíso do patrimonio subacuático, dos pecios. Temos a maior concentración de pecios afundidos nas nosas costas. E como poñemos en valor eso? Nada. Antes facía falta un museo, a día de hoxe non fai falta. Coa tecnoloxía xa se podía facer. De feito, xa existe unha semente en Camariñas que puxeron en valor con realidade aumentada un trociño da súa costa, que pos o teléfono con un programa, e salen aí os barcos e tal e cual. Eso é unha pequena inversión para poñer algo grandísimo en valor, pero non o facemos. E non o facemos, por que non o facemos? Unha por falta de autoestima e outra por falta de empuxe, esa resignación e esa definición que dou Ricardo, non? Que non me lembro como era, non? Indefensión aprendida. Indefensión aprendida, o sea, resignación. Eu creo que nunha palabra é resignación. O sea, que nos resignamos a que estas cousas non pasen. E, bueno, o objetivo deste foro era precisamente, unha vez máis, somos potencia, pero temos que leválo ao acto. E isto saben moito os nosos físicos e os nosos teóricos. Hai que leválo ao acto. Isto pode ser un punto de partida interesante. Eu sabía que
que unha parte importante se estaba cocendo aquí, era isto, pero outra parte moi importante que vai pasar a partir de agora. E por iso está ese equipo de profesionais liderado por Xosé Teiga, que Xosé Teiga é o diseñador gráfico e de comunicación máis laureado de Galicia, que non tivo inconveniente ningún en sumarse a este proxecto cando eu contei, e máis, non tive nin que pedirlo, xa mo dixo el, e obviamente tamén da ilusión e da paixón dos rapaces que están traballando en comunicación, como son María González, como é Sara González e como é Marcos Mouro. Bueno, pois todos estes, hai un traballo enorme que facer a partir deste momento, que é todo isto que sacamos aquí, divulgalo, plasmalo, envasalo perfectamente, e para iso está o equipo, envasalo perfectamente e facer chegar esas píldoras, ese material, chegar ás persoas que realmente poden botarnos unha man. Este era o primeiro foro, podémoslo facer de 3 días, podémoslo facer moito máis amplo. Eu, nesta primeira edición, quixeno facer moi curto, para que fora moi manexable, con xente que sabía, máis ou menos, cales eran os seus pensamentos e a súa filosofía de vida, por tanto, tirando un pouco da amizade e do parentesco e de familiaridade e todo isto, a miña idea é, nos vindeiros anos, si quere a sociedade, e si queremos todos, porque tampouco hai que nadando contra corrente, podes nadar un tempo, pero ao final cansaste, e ao final dá a volta, e nadas a favor de todos, ou entras no sistema tamén, outra metáfora de todo isto, é que para o ano este material yo facilitemos pois, a grandes fundacións, que podemos dicirlo, nomes e apelidos, Fundación A Banca, Fundación Inditex, Amancio Ortega, podemos falar de grandes empresas, de Gadis, de Telefónica, de Carrefour, Corte Inglés, incluso Vegal, Seroski, que a pesar de que son vascos están moi implantados aquí con unha filosofía moi da terra de produtos e todo eso. Bueno, todos estes, e a ver que opinan todos de todos eles, e facer para o ano un foro máis digno que este. Este está feito con toda a dignidade do mundo porque temos en riba da mesa todo o que somos nós, que é a nosa ilusión, a nosa paixón, a nosa entrega, o noso tempo. Pero coa dignidade tamén de valorar, de que a xente poña en valor este produto, e se para o ano, pois a xente que está traballando aí altruistamente pode facelo, pois cobrando o que se merece. Si os ponentes, pois tamén reciben xa sei que non vimos aquí por eso, non? Pero, joder, é digno decir, oye, pois mira, perdimos moi tempo tal, canto vale? Pois vale tanto, tal. Somos capaces de convencer, de crear uns presupostos para facer isto, habrá unha segunda edición, máis ambiciosa que esta en canto a ponentes, porque podemos facela de máis días e con máis poñentes, e incluso de diferentes sectores tamén da masa crítica da administración autonómica, porque non? Porque non poden escutar estos en primeira persoa os representantes nosos políticos, tanto a nivel autonómico como a nivel provincial ou como a nivel local. E vamos ter que, insisto, isto vai a chegar a nivel local porque nos encargaremos todos nós de facerlo chegar a todos estes, e para o ano, con todo este produto, con toda esta materia, e gracias á vosa entrega e á vosa paixón, pois vamos a intentar facer unha segunda edición, e se non é para o que ven, dentro de 2 anos, tampouco temos moita prisa, pero bueno, sí que temos presa. A realidade é que co tempo que levamos perdido e cos 3 que se nos levan pasado, xa temos moita presa. Por lo tanto, moitas gracias por estar aquí, gracias por estar en Vela Fisterra, e nos continuaremos dinamizando dende este punto da Costa da Morte, dende este hotel sostible, pet friendly e literario, o que é a realidade da nosa terra. Moitas grazas e vamos a xantar. Moi ben. Gracias a ti. Nada.